Moi bo día a todos e a todas. Benvidos a este pleno ordinario do mes de novembro. Saudamos a todos os membros da corporación, señor secretario, señor interventor, personal municipal que nos acompaña, xornalistas acreditados e así como todos aqueles que nos siguen a través do sinal do streaming. Quero aproveitar este saúdo para mandar tamén as condolencias de toda a corporación a compañeira da Marea Atlántica, Claudia Delso, polo falecemento do seu avó no día de onte. O noso máis sentido pésame e todo o noso cariño para ela e para a súa familia. Comezamos este pleno ordinario como cada un dos cales se comeza guardando tantos minutos de silencio como persoas fosen asasinadas polo machismo dende o anterior pleno. Neste pleno ordinario deberá guardarse un minuto de silencio pola vítima que a continuación se relaciona. Infórmase igualmente que no total do ano 2021, ata a data do pleno do 4 de novembro, as cifras oficiais de asasinatos machistas, mulleres e menores de idade de 36 mulleres e 5 menores. Dende o pleno do 7 de outubro de 2021 ata o pleno do día de hoxe, 4 de novembro, foi asasinada unha muller. O 12 de outubro de 2021, Erika T. de 37 anos en Araba, Vitoria, o País Vasco. Deixa 2 menores de idade. Solicito a todos os presentes que nos poñamos en pé para agardar un minuto de silencio. Moitas grazas. Parte resolutiva, asunto número 1, señor secretario. Aprobación do borrador de acta da sesión plenaria ordinaria celebrada o día 9 de setembro de 2021. Ben, non habendo obxeccións á mesma queda aprobada. Si mesmo vou dar lectura á declaración institucional polo 25 de novembro consensuada entre todos os membros da corporación. 25 de novembro, Concellos Galegos polo bo trato. O maltrato machista, a consecuencia máis atroz da desigualdade entre homes e mulleres, segue na nosa sociedade. Por iso, con motivo do Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, a FEGAM lembra ás vítimas que os concellos están aí para axudalas a sair desa situación e reitera o firme compromiso das entidades locais de combater tan inxusta, irracional e gran eiva. A COVID-19 agravou e agachou o problema, pero a debacle da pandemia ven seguida dunha oportunidade para avanzar cara a unha metamorfose histórica en todos os eidos. As bases que rexen o estilo de vida, o emprego dos recursos naturais, a economía, os dereitos e as relacións humanas. Neste último punto se encadra o obxectivo de acadar a igualdade de xénero, principio esencial para unha sociedade xusta, pacífica, próspera, sostible e absolutamente incompatible co maltrato á muller. Cando consigue sair á luz, a violencia física, máis identificable ou perceptible, é a que fai saltar as alarmas máis veces. Pero o maltrato ás mulleres prodúcese a cotío, en case todos os ámbitos da vida e baixo distintas formas. Discriminación, violencia, vexación, dominio, ameaza, acoso, enmudecemento, privación. Mais recentemente recoñecida, pero non por iso menos cruel, nesta lista incluíuse a violencia vicaria, é dicir, aquela que o maltratador exerce contra as persoas que a muller máis quere, normalmente fillos e fillas, coa intención de xerarlle sufrimento ou sometela. Se ven ao longo dos últimos anos, as estatísticas amosan avances importantes nalgúnas formas de maltrato como a ablación, aínda deixan cifras tremebundas como que case unha de cada 3 mulleres do mundo de 15 anos ou máis sufriu violencia física ou sexual ao menos unha vez na súa vida.
Aquí en Galicia, a memoria da Fiscalía Superior de Galicia do ano pasado rexistra 6.073 vítimas da violencia de xénero, 1,27% máis que en 2019, 3 asasinatos machistas e un dato moi preocupante, un 84% de renuncias a continuar co proceso xudicial. Os concellos somos para a cidadanía a administración tanxible, o refuxio das persoas cando teñen dúbidas, necesidades, problemas. A confianza que depositan en nós é unha gran responsabilidade que cobra máis peso canta máis gravidade reviste a situación e, fora de toda cuestión, a vida e a integridade das persoas é a maior das prioridades. Esta relación directa, a nosa capacidade de xestión xunto con noso coñecemento e acción á hora de dar forma ao modelo de convivencia, convírtenos nun actor esencial en calquera política, pero de xeito especial naquelas que inciden directamente nas persoas. O compromiso do municipalismo galego fronte á violencia de xénero vai máis aló de diminuir os rexistros de vítimas. Persegue erradicar ese maltrato astuto e invisível que oprime de distintas maneiras as mulleres, impedíndolles o seu desenvolvemento e traballa na concienciación para que a igualdade sexa inherente á nosa sociedade. E dende este posicionamento, a FEGAMP, en nome das entidades locais galegas, instamos as demais administracións, institucións, entidades públicas e privadas, axentes sociais e a cidadanía en xeral a sumarse a esta declaración de denuncia e compromiso para erradicar calquera tipo de violencia contra as mulleres. Sinalamos a necesidade dunha abordaxe global e profunda con liñas de acción sobre todas as formas do maltrato, incidindo non só na asistencia, senón axudando a dar visibilidade a todo tipo de situacións e adoptando medidas de prevención que eviten o sufrimento. Reivindicamos a importancia do municipalismo nesa inexcusable transformación que debe por fin ao maltrato ás mulleres e a acorde participación na toma de decisións que precise dito proceso. Requirimos recursos económicos e humanos para a implementación de proxectos de axuda e empoderamento das mulleres. Demandamos a mellora e prioridade das políticas e leis a favor do desenvolvemento das mulleres, garantindo a súa aplicación en calquera espazo e circunstancia a prol de protexer os seus dereitos. Subliñamos o valor das mulleres no desenvolvemento social, económico, intelectual e humano e, por tanto, a necesidade de asegurar a súa participación plena e efectiva en todos os niveis de liderado e decisorios da vida política, económica e social, tanto pública como privada. Alcaldía, Asesoría Xurídica, asunto número 2. Comparecencia en procedimento ordinario 7649/2021, promovido por a Asociación Hablamos Español contra acordo plenario de aprobación definitiva da Ordenanza Municipal Reguladora do uso da lingua galega. Moitas grazas, señor secretario. En primeiro lugar, exporá o vocero do Grupo Municipal o asunto e, a continuación, haberá unha única quenda de 3 minutos por cada grupo. Señor Laje, ten a palabra. Bo día. Gracias, señora alcaldesa. O pasado 3 de xuño aprobamos definitivamente a primeira ordenanza reguladora do uso do galego neste concello, ordenanza que chega máis de 3 décadas tarde. Non só para cumplir coas leis das que nos temos dotado no Parlamento e mesmo coa nosa Constitución, senón que ven tamén a cumplir con algo de sentido común, apoiar dende as institucións a nosa lingua para difundir o seu uso e a súa normalización. Por tanto, estamos diante dun trámite administrativo que ten que vir a pleno, pero co que non podemos manifestar máis que acordo, concordancia, e tamén é un bon momento para recordar que esa mesma ordenanza non se aprobou para atacar a ningunha outra lingua. Todo o contrario, aprobouse para defender a nosa, e iso é precisamente o que faremos tamén pola vía xudicial, porque hai persoas no noso país que están empeñadas en desterrar a nosa propia lingua, e nós temos a obriga de facer todo o contrario, sen soflamas, sen estridencias, facendo o mellor que podemos facer, empregándoa con normalidade. É un privilexio ter dúas linguas como nós temos, é un privilexio poder empregalas e desfrutar das dúas. Cústame entender por que algúns se empeñan en ter unha soa. Toda a riqueza da nosa cultura está contida na nosa lingua. Falar galego non é outra cousa que ser galego. Hai unha Galicia profunda da que estamos moi orgullosos, que é a nosa. E hai unha Galicia superficial, moi cativa, de xente que renega da súa propia lingua, non por non falala, que é moi lexítimo, senón por pretender que o resto tampouco a falemos. Que cada quen fale no que lle pete, mais que ninguén poña trabas aos demais para promover a súa propia lingua. Saben xa que non é a primeira vez que esa entidade denuncia unha ordenanza do galego.
xa o teñen feito noutros concellos nos que a dita ordenanza contou co apoio unánime da corporación, unánime, repito e reitero. Ese mesmo apoio unánime tamén se viu na ordenanza aprobada na Diputación da Coruña. Coido que se todos temos a mesma valoración unánime da necesidade de defender a nosa lingua, pouco poderán facer os que queren poñerlle trabas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Señora Faraldo, 3 minutos. Moitas gracias, señora alcaldesa. Bos días a todos e a todas as presentes nesta sala e tamén ás persoas que nos siguen por streaming. Bos días tamén hoxe aos veciños da Maestranza na defensa do borde litoral na praza, aos veciños e veciñas de Xuxán na súa incansable loita, aos traballadores de Nostián que siguen esperando respostas e un agarimoso tamén saúdo á Policía Local. Señor Borrego, Coruña non é Cisjordania, decía vostede, pois hoxe hai máis policías locales custodiando este concello casi que manifestantes na praza. Bueno, aperta cariñosa en nome de Podemos Coruña a concelleira dona Claudia Delso neste triste momento e, aínda que o fixen persoalmente e a través do concelleiro señor Jorquera, parabéns á concelleira dona Avia Beira polo nacemento de Roque. Promovido pola Asociación Hablamos Español, estamos a falar dun recurso contencioso. Tócalle agora á administración pertinente abrir o expediente e solicitar a aportación de probas. Poderíamos neste momento elucubrar sobre as varias posibilidades do contido do recurso e máis vendo o nome da asociación. Non sería difícil, probablemente, atinar por onde poden ir os tiros. Mas creo que non estamos aquí para elucubrar ou para facer suposicións coa falta de rigor que iso supón. O único, lembrar que neste pleno aprobamos por maioría absoluta o que moitas forzas políticas considerábamos un despropósito, que o Concello da Coruña era o único das grandes cidades de Galicia que non contaba con esta ordenanza. Tocaba e tocará defender o idioma da terra ali onde se precise, incluso para quen o falamos indistintamente coa outra lengua oficial do Estado. Porque a norma é moi clara e a Carta Magna moito máis. Así que, a espera do que aconteza, só queda votar a favor da comparecencia da corporación persoándose no procedimento ordinario promovido por tal asociación contra o acordo plenario. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. En primeiro lugar, e como é habitual, quero aproveitar esta primeira intervención para saudar os membros da corporación, as traballadoras e traballadores da prensa, o persoal do Concello e o público que está seguindo este pleno. Por suposto, traslado tamén as nosas condolencias a Claudia Delso e o agradecemento polos parabéns a Avia Beira. E quero enviar tamén un saúdo aos colectivos que se están manifestando na praza e, en particular, quero saudar os integrantes de Defensa do Común concentrados para reclamar a devolución gratuita dos terreos do campo da Estrada na Maestranza. Vimos de aprobar unha declaración institucional do 25N e hoxe moi poucos se atreven a negar que a igualdade de dereitos formal entre un home e unha muller non asegura por si mesma a igualdade real. Son necesarias políticas de discriminación positiva, ou, se se prefire, políticas de acción afirmativa para remover as consecuencias de séculos e séculos de discriminación por razón de sexo e así poder conseguir a igualdade real. Pois o mesmo acontece cos idiomas. O galego está nunha situación de inferioridade respecto do español por séculos e séculos de imposición do castelán como lingua oficial que a foron convertindo na lingua de prestixio necesaria para ascender socialmente a costa de confinar os usos do galego, co agravante de que entre o galego e o castelán nen sequera hai unha igualdade xurídica real, formal. O castelán é a lingua oficial de todo o Estado, o galego só é cooficial no seu territorio xunto co castelán e a Constitución establece o deber de coñecer o castelán, deber que non establece no caso do galego. E as consecuencias desta situación de minorización, froito das dinámicas provocadas por séculos de discriminación, só son corrixíveis con políticas de acción afirmativa. Esa é a razón de ser das políticas de normalización lingüística e da ordenanza municipal reguladora da lingua galega. Promover con accións positivas o uso do noso idioma para corrixir unha situación de desigualdade froito de séculos de discriminación. Hai españolistas recalcitrantes que califican como discriminatorias estas políticas, pero en cambio son os primeiros en defendelas para protexer o español.
Hai anos, por exemplo, en Puerto Rico, xerouse un movimento para reivindicar o español como único idioma oficial da illa, pois a consolidación do inglés como lingua de prestixio fai que o castelán cada vez teña máis falantes. Imagínense por un momento que nos defendésemos que o galego fose o único idioma oficial. Aplicaríanos o 155. Pois ese movimento de Puerto Rico tivo a simpatía de toda a intelectualidade española, de esquerdas e de dereitas. E, en cambio, moitos deles opóñense con fanatismo ás políticas de normalización lingüística do galego, euskera e catalán. O chauvinismo é a corrente de pensamento que se fundamenta na crenza irracional da superioridade dun idioma, cultura ou etnia sobre outras. Pois iso é o que son, chauvinistas, aínda que algúns sexan chauvinistas, froito da súa colonización mental. Nese sentido, o BNG agradece que un colectivo que antes se chamaba Galicia Bilingüe agora se chame Hablamos Español. É clarificador do que algúns entenden por bilingüismo. Como non podía ser doutro xeito, o BNG votará a favor da comparecencia do Concello no procedimento promovido por Hablamos Español co obxecto de defender a legalidade e a necesidade da ordenanza da lingua galega. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señor Martínez. Sí, moi bo día a todos e a todas, compañeros e compañeras de corporación, traballadores e traballadoras municipais, medios de comunicación, veciños e veciñas que nos seguen dende aquí ou a través da rede. En primeiro lugar, agradecer á alcaldesa e aos portavoces e as portavoces dos grupos municipais as condolencias e aproveitar tamén para enviar dende aquí en nome de toda a Marea Atlántica pois unha fortísima aperta a nosa compañeira Claudia Delso. En segundo lugar, saudar aos colectivos cada vez máis, e o Goberno municipal debería tomar nota que se manifestan ás portas do Pazo Municipal cando celebramos un pleno como o de hoxe, as persoas afectadas polo ofimático en Elviña, traballadores e traballadoras da Policía Local, traballadores e traballadoras da planta de Nostián, representantes da Comisión Aberta en Defensa do Común que hoxe reclaman respecto polo campo da estrada, pola maestranza. Abro comillas. Ver un indicador en Madrid que diga A Coruña es un disparate. El PP, allí donde gobierna, hace el papel de convergencia y unión. En Galicia y Cataluña se inventan palabras. Sin Galicia bilingüe, la Xunta de Feijóo estaría a monte. Son algunhas citas ao show de quen asina esta demanda, Gloria Lago, hoxe presidenta de Hablamos Español antes de Galicia Bilingüe, e as traioas aquí pouco para levantar acta da particular relación que esta plataforma e a súa presidenta teñen coa realidade. Lembremos que Gloria Lago é a mesma persoa que califica a Feijóo como peligroso nacionalista gallego, que quere levar a Lei da Administración Local de Galicia ao Constitucional ou que lle acaba de pedir a Toni Cantó que salve el español. Pobre español. É mellor non enredar. Esta é a demanda. Eu a verdade que non contaba con que hoxe debatésemos sobre o persoamento do Concello ante esa demanda. Entendo que o Partido Popular, que quen tiña interese en debater sobre esta cuestión, nos explicará. A verdade é que me parecería inconcebible que non se apoiase o posicionamento do Concello ante a demanda de Hablamos Español. Non coñecemos a demanda, non sabemos, por tanto, si a parte demandante pretende aproveitar para conseguir os seus obxectivos, que son obxectivos políticos, a porta aberta que lamentablemente se lle deixou na aprobación da ordenanza ao omitir o procedimento de consulta pública previo á aprobación sería, a verdade, unha lástima, non? E unha torpeza que por esa razón puidese verse en perigo unha ordenanza como esta. Insisto, non o sabemos. En todo caso, esta é, e nesto a Marea Atlántica doita ser cristalina, esta é unha das batallas xudiciais que pagan a pena e que hai que dala. Noso voto será favorable, como tamén o foi na comisión. Aproveito que alguén quixo que debatésemos sobre algo que para nós debería estar fora do debate para poñer o foco no que verdadeiramente nos importa, e é que a ordenanza non se está a cumprir.
Había un déficit por parte do Partido Socialista en materia de actitudes cara á lingua galega, un déficit non só histórico, sino tamén neste período, no presente, con respecto a este goberno, ao que se lle suma agora o incumprimento da ordenanza, incumprimento nas determinacións ordinarias da ordenanza. Hoxe temos algún exemplo, se somete a debate algún expediente que está conformado maiormente en castelán, e iso non é o que di a ordenanza, pero incumprimento, ademais, que nos parece máis preocupante, no propio despregamento do que a ordenanza prescribe. Me refiro á constitución do Consello Local da Lingua e aos traballos que deben conducir canto antes a aprobación dun plan de normalización. Sen máis, reitero, esta é unha das batallas xudiciais que pagan a pena, o noso voto a favor e o apoio da Marea Atlántica á defensa desta ordenanza e da lingua galega. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Sí, muchas gracias. Buenos días a todos los que nos acompañan, compañeros de corporación, periodistas, funcionarios y a todos los que nos siguen por streaming. Nuestras condolencias también, por supuesto, a Claudia Delso. Me quedo perpleja, no dejan de sorprendernos. Ahora resulta que van a decidir lo que se debate y lo que no se debate. Se debate por normativa todo lo que se va a votar. No hay que decidir qué es lo que se debate y lo que no se debate. Debería salir del debate, dicen. Se debate lo que decida la Marea Atlántica y será así, porque es que la alcaldesa pacta todo. Acabaremos haciendo eso. Dicen que no hay que debatir este asunto porque no conocemos el contenido de la demanda. Efectivamente, se interpuso un recurso y se presentará una demanda. Eso es lo que pasa en las democracias, que la gente tiene derecho a presentar recursos y los tribunales los resuelven. Eso es lo que pasa en una democracia. ¿Vale? Entonces, no conocemos, pero sí sabemos que impugnaron los mismos artículos que contiene esta ordenanza en Lugo y que el Tribunal Superior de Justicia y el Tribunal Supremo les dieron la razón. Pero no solamente el Tribunal Superior de Justicia y el Tribunal Supremo, sino que la asesoría jurídica de este ayuntamiento y el secretario municipal de este ayuntamiento. En 2 informes el secretario y en uno la asesoría jurídica. Entonces, vamos a ver qué es lo que pasa, porque yo dudo mucho, y por eso quería que se debatiese, porque quiero explicar el sentido de nuestro voto, que la asesoría jurídica que dijo que hay artículos que son manifiestamente ilegales, que van contra la Constitución, que se vulnera incluso la libre concurrencia en la contratación. Señora Martínez me mira así porque, claro, ella estaba en contra de esta ordenanza, como cuando era de Ciudadanos, y ahora. Entonces, personarse en este recurso, pues lo tendrá que hacer el ayuntamiento, pues porque es un trámite, no van a ir sin abogado. Pero es que dudo mucho que los mismos letrados que dijeron una cosa ahora digan la contraria, o van a contratar a los profesores de universidad del PSOE y del BNG que contrataron para darle la vuelta a esos informes. Claro, es que es lo que no sé. Aquí lo que se dice es que son los letrados de la asesoría jurídica los que se van a personar y a los que autorizamos para personarse en este recurso. Dudo mucho que digan lo contrario a lo que dijeron y dudo mucho que el Tribunal Superior de Justicia o el Tribunal Supremo digan algo diferente a lo que ya dijeron y lo que ya sentenciaron en la ordenanza de Lugo. Entonces, nuestro voto va a ser la abstención, obviamente, y dejando claro, clarísimo, que estamos a favor del gallego, pero de la libertad, de que cada uno hable en la lengua que quiera. Para empezar, eso tenía razón el señor Martínez, en este gobierno municipal no se cumple, porque resulta que esta ordenanza obliga a todos los concejales de gobierno a hablar en cualquier acto en el que representen al ayuntamiento en gallego, uno de los artículos que me imagino que impugnarán porque lo impugnaron en Lugo. Y aquí hay muchos que no hablan en gallego. Entonces, no deja de ser una falsedad aprobar una cosa y hacer la contraria. Nosotros estamos a favor del gallego y defendemos que cada uno utilice la lengua que quiera, como no puede ser de otra manera. El recurso se va a perder, se va a perder. Y yo, si soy la alcaldesa, lo que haría es modificar esos artículos, llegar a una transacción y cumplir la Constitución y la normativa, claro. Y en todo caso, cumplir la ordenanza del gallego, claro, en caso de estar de acuerdo con ella. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, para pechar o debate. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, señora Gallego, creo que o que se pon de manifesto unha vez máis é a dificultade que teñen
e, sobre todo, a opción que teñen, a dificultade que teñen para respaldar unha ordenanza que levaba 3 décadas esperando por ser aprobada, e iso en sí mesmo é unha anomalía, non? En calquera caso, bueno, creo que o dixen xa en algún pleno, a lingua non debe de ser motivo de confrontación, debe de ser motivo de concordia, non? O que pasa é que o autoodio, a negación do propio, bueno, pois nunha parte, por sorte, nunha parte pequena da dereita do noso país, de Galicia, porque unha parte importante, sustancial, da dereita política deste país aceptou xa fai moito tempo que o galego é a lingua propia de Galicia. Por eso o puxemos no Estatuto de Autonomía de Galicia e por eso se puxo na Lei de Normalización Lingüística de Galicia. Vostedes decidiron non secundar isto e deciden xogar pois por un puñado de votos a competir coa dereita máis extrema e con organizacións políticas como Vox que xogan precisamente a eso, non? Si non, non se entende. Non se entende que o mismo que votaron o señor Rodríguez e vostede como deputados provinciais na Diputación Provincial, exactamente o mesmo, no Concello da Coruña non o voten. A distancia entre saír de María Pita e chegar á sede da Diputación Provincial, que é un traxecto, lle podo asegurar, bastante curto que fago todos os días. As incoherencias que teñen quedan á vista. Por lo tanto, lamentar, sobre todo lamentar, que despois de tantos anos de Estatuto de Autonomía e de Constitución Española sigan operando en contra do propio ou sigan abonados a ideas de que se pode impoñer aquilo que é de un. E o galego é a ferramenta máis valiosa que temos na nosa cultura e, polo tanto, eso non impide que cada quen fale no que lle pete. Temos dúas linguas, sí, pero temos o deber de protexer de forma fundamental aquela que é única e exclusivamente dos galegos e das galegas. E hai que ser capaces de entendelo, de quererlle e, ademais de facelo, cando temos responsabilidades e ferramentas que debemos de aplicar. Que unha lei de uso do galego nas entidades locais non se teña implementado a través dunha ordenanza neste Concello é unha anomalía. Se fose por vostedes, a anomalía continuaría moitos anos máis. Bueno, por sorte, hai unha maioría desta corporación que representa unha maioría social que non ten nada en contra do galego, sino que entende que é algo propio que hai que coidar. Por iso, pois, lamentablemente, vostedes hoxe quedan retratados e, unha vez máis, pois, a meirande parte dos membros da corporación están co sentir tamén da maioría do pobo galego. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Procedemos á votación deste asunto. Número 2. Votos a favor. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda, polo tanto, aprobado. Pasamos xa ao seguinte asunto que dará lectura ao señor secretario, dado que o debate se fará conxunto dos asuntos 3 ou 14 e a votación por separado. Señor secretario, ten a palabra. Sí, asunto número 3, expediente 360-2021-133, aprobación inicial da nova ordenanza fiscal número 23, reguladora da taxa por utilización privativa e aproveitamentos especiais constituídos en solo, subsolo e voz da vía pública a favor de empresas explotadoras de servizos de telefonía móvil para o exercicio 2022. Asunto 4, expediente 360-2021-531, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 1, regular a taxa por la tramitación e expedición de documentos administrativos para o exercicio 2022. Asunto número 5, expediente 360-2021-532, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 6, regular a taxa por la prestación do servizo de recollida e tratamento de lixo e residuos sólidos urbanos para o exercicio 2022. Asunto número 6, expediente 360-2021-533, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 7, reguladora da taxa pola prestación do servizo da rede de sumidoiros para o exercicio 2022. Asunto número 7, expediente 360-2021-534,
Aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 55, reguladora do imposto sobre construcións, instalacións e obras para o exercicio 2022. Asunto número 8, expediente 360-2021-535, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 15, reguladora da taxa pola prestación de servizos das instalacións deportivas municipais para o exercicio 2022. Asunto número 9, expediente 360-2021-538, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 22, reguladora da taxa pola ocupación do subsolo, do solo e do voo das vías públicas e outros terreos de dominio público local para o exercicio 2022. Asunto número 10, expediente 360-2021-541, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 54, reguladora do imposto sobre actividades económicas para o exercicio 2022. Asunto número 11, aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 32, reguladora da taxa pola ocupación de terreos de uso público local con depósitos e aparellos distribuidores de combustible e en xeral de calqueira artigo ou mercancía, así como polo aproveitamento especial do dominio público local, derivado de utilidade asociada a instalación de depósitos, aparellos distribuidores, caixeiros e outros elementos similares con acceso fronte a vías públicas ou outros terreos de dominio público para o exercicio 2022. Artículo 12. Aprobación inicial da modificación da ordenanza fiscal número 30, reguladora da taxa pola prestación de servizos aos mercados municipais para o exercicio 2022. Asunto número 13. Aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributaria pola subministración e utilización da auga potable e servizos auxiliares no término municipal da Coruña para o exercicio 2022. Asunto número 14, aprobación inicial da modificación da ordenanza reguladora da prestación patrimonial de carácter público non tributaria polo servizo de depuración e saneamento no termo municipal da Coruña para o exercicio 2022. A máis os dictames das comisións tense formulado emendas a algunhas destas ordenadas polo Grupo Municipal Popular. Moitas grazas. Damos inicio ao debate. Ten a palabra en primeiro lugar o concelleiro de Economía e Facenda para expoñer estes asuntos de xeito conxunto e despois haberá dúas quendas de intervención por grupo, 5 minutos a primeira, 3 a segunda. Señor Laje, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Estamos diante dun momento importante dentro do ano 2021 e estamos diante dun momento importante por varias razóns. Unha delas, diría que a máis destacada é a que fixa a política fiscal que se vai implementar no ano 2022. E é un momento relevante porque é a primeira condición para poder dar pasos cara á consecución dun orzamento para o ano 2022. Creo que é importante destacar que as ideas que defende cada goberno pois reflítense ao final na súa política fiscal. E o goberno que preside a nosa alcaldesa, Inés Rei, ten claro que a xustiza social comeza pola xustiza tributaria. E iso estáse demostrando en do primeiro día. Quero tamén, nesta primeira parte, agradecer á Marea Atlántica, ao Grupo da Marea Atlántica, non só as súas achegas para selar un acordo tan relevante como o que presentamos hoxe para as ordenanzas fiscais do 2022, senón tamén a súa vontade de diálogo e de chegar a acordos en beneficio da cidadanía. Creo que non hai que ser cicateiros e, desde logo, nada rácanos a hora de recoñecer cando os grupos municipais se implican a fondo, fan propostas, trasladan achegas que permite, despois dunha discusión e dunha negociación, despois dun debate, poder presentar unha proposta ao pleno da corporación. Coido que a modificación de 12 ordenanzas, das 12 ordenanzas que traemos hoxe aquí, é a mellor proba dos froitos do diálogo e de que somos capaces de facer cando somos quen de poñernos de acordo. Cecais, non está de máis recordar que ata as 8 horas do día de hoxe e nos últimos 4 meses non se recibeu ningunha outra achega. Polo tanto, tamén queda aí a vontade, a declaración, a prédica e despois os feitos. As novas ordenanzas afondan no noso desexo compartido de acadar unha sociedade máis xusta, máis equitativa, en na que as cargas tributarias se distribuían dun xeito máis equilibrado.
aínda que saben que nós non cremos nas medidas populistas que propoñen baixadas generalizadas de impostos, porque iso só supón unha mingua na calidade dos servizos e hoxe podemos decir que conseguimos algo complexo, que é manter o volumen de ingresos ao tempo que reducimos as achegas ás arcas municipais dos cidadáns de forma selectiva, pensando nas familias e pensando naqueles que menos recursos teñen. Polo tanto, iso é progresividade, iso é xustiza tributaria e iso é, sen dúbida ninguna, entender cal é o marco onde nos movemos. Non sería igual de fácil se tivéramos que abordar propostas de baixadas lineales, propostas que puideran chegar, pero que non chegaron, en calquera caso, dirixidas a eliminar impostos ou tasas e, desde logo, a reducir a capacidade de ingresos deste Concello. Para poder prestar servicios, precisanse recursos. Os recursos veñen derivados da política fiscal que se faga e que se materialice. E neste caso, o que apostamos é por modificacións de ordenanzas que permiten máis ingresos e que permiten tamén facer de forma selectiva unha axuda ás familias da nosa cidade. Sen ir máis lonxe, a ordenanza fiscal número 1, reguladora da tasa por tramitación e expedición de documentos, aí o que facemos é introducir unha tasa para a tramitación dos expedientes, 100 euros por expediente. Na ordenanza fiscal número 6, reguladora da tasa pola prestación do servicio de recollida e tratamento de lixo e residuos sólidos urbanos, o que facemos é introducir unha bonificación do 50% para familias numerosas, unha bonificación do 50% para familias monoparentais, unha bonificación do 50% para o uso de composteiros, unha nova tarifa para vivendas vacacionais, 10,33 euros por habitación, cun mínimo de 66,86 euros por vivenda. E tamén unha bonificación do 50% para os centros comerciais que teñan contratado o servicio dun xestor autorizado de residuos, cuestión que non estaba regularizada e que era preciso poñer en orde. Na ordenanza fiscal número 7, reguladora da tasa pola prestación do servicio da rede de sumidoiros, introducimos unha bonificación do 50% para familias numerosas e introducimos unha bonificación do 50% para familias monoparentais. No que se refire á ordenanza fiscal número 15, propoñemos unha modificación nesta ordenanza de prestación de servicios nas instalacións deportivas municipais dirixida a introducir unha exención da tasa para os eventos sen ánimo de lucro, é dicir, para favorecer ao tecido asociativo da cidade moi abundante que a día de hoxe pois atopaba cunha situación normativa ben diferente. A partir da entrada en vigor desta ordenanza poderase utilizar as instalacións previa solicitude cando sexa sin ánimo de lucro cunha exención de tasa. Tamén no referido á ordenanza fiscal número 23, que regula a utilización e aproveitamentos especiales constituídos en solo, subsolo, voo da vía pública a favor de empresas explotadoras de servicios de telefonía móvil, incluímos na nova ordenanza un básico de 33,27 euros por metro cadrado. E na ordenanza fiscal número 22, reguladora da tasa pola ocupación do subsolo, do solo e do voo das vías públicas, facemos unha unificación coa ordenanza 23, unha actualización de tarifas non modificadas dende o ano 2009, que inclúe tarifas para transformadores, caixas de distribucións, carrís ou rieis, tribunas, taboados e toldos, antes non reflectidas. Estamos a falar de normativas e decisións que nos permiten incrementar tamén a recaudación e, sobre todo, facer que aqueles que ganan moitos cartos e que son habitualmente empresas multinacionais, pois tributen ao Concello dunha forma, non sei, dalle sonrójase a bancada da dereita. Claro, dos que ganan moito son os que teñen que aportar máis. Eu xa sei que a vostedes costa entender isto, pero é que é así.
O que non podemos é aplicar políticas lineales. Non? A Ordenanza Fiscal número 30, reguladora da taxa pola prestación de servicios nos mercados municipais, introduce por primeira vez a exención para a organización de eventos nas plantas superiores de San Agustín e da Plaza de Lugo para actividades declaradas en xunta de goberno de interese xeral. E tamén se introduce unha bonificación do 50% para eventos promovidos por entidades benéficas fora das anteriormente descritas. E, ademais, adianto xa o compromiso do Goberno Municipal para estudiar, a través do Servicio de Mercados, a posibilidade de estender esta exención aos outros mercados que non están contemplados porque non se teñen realizado a cotío este tipo de actividades, pero, en calquera caso, non ten por que descartarse e, polo tanto, favorecendo a dinamización desos espacios. A Ordenanza Fiscal número 32 tamén traemos unha modificación para a ocupación de terreos de uso público con depósitos de aparellos distribuidores de combustible en xeral de calquera artigo ou mercancía, así como polo aproveitamento especial do dominio público local derivado da utilidade asociada á instalación de depósitos, caixeiros e outros elementos fronte vías públicas. O que facemos é eliminar as bonificacións en rúas de primeira e segunda categoría para caixeiros automáticos e actualizar as tasas no resto dos casos. É dicir, non sangrar os barrios e incrementar o que teñen que pagar as entidades financeiras na súa ubicación no centro da cidade. A Ordenanza Fiscal número 54, reguladora do imposto sobre as actividades económicas, o IAE, pois introducimos por primeira vez, eu creo que unha bonificación importante, pensando precisamente no tecido productivo e nas empresas. É dicir, quen crea emprego neste país son as empresas, os autónomos, os pequenos e medianos empresarios. Convén non esquecelo nunca e entender que isto que levamos facendo dende que chegou á alcaldía Inés Rei, dende que este goberno municipal está traballando dende o primeiro día con dúas máximas, que é a protección social, a redistribución de recursos, pero tamén axudar a aqueles que son xeradores de actividade económica e, polo tanto, tamén de postos de traballo. Non hai complexo ningún en decilo, porque quen crea emprego, repito e reitero, son as empresas, os autónomos, as pequenas e medianas empresas desta cidade e deste país. Aí o que facemos é introducir unha bonificación do 10% para os suxeitos pasivos que tributen entre 1 e 2 millóns de euros e teñan un rendemento neto negativo. Por que se introduce esta bonificación? Pois é moi fácil de entender. Vimos dunha situación completamente anómala, derivada dunha circunstancia absolutamente excepcional por causas sanitarias, como é a COVID-19, e, polo tanto, somos conscientes de que hai unha afección importante a moitos negocios, a moitas actividades económicas que xeran moito emprego nesta cidade. A Ordenanza Fiscal número 55 introduce tamén modificacións no imposto sobre construcións, instalacións e obras, cunha modificación do trámite o que se fai a sustitución do requerimento de liquidación polo de autoliquidación. É dicir, o que estamos é intentando eliminar trabas burocráticas e facilitar, se cabe máis, a operativa dos diferentes axentes na súa relación co Concello. A Ordenanza Reguladora da Prestación Patrimonial de Carácter Público non tributaria por suministro e utilización de auga potable, ao igual que a ordenanza que regula o servizo de depuración e saneamento, introducimos unha bonificación do 50% para familias numerosas e unha bonificación do 50% para familias monoparentais, o que explica perfectamente que aquí non hai visións, digamos, sesgadas da realidade social. O que hai é unha visión amplia de cal é a realidade das familias da nosa cidade. E, polo tanto, non temos ningún problema, senón todo o contrario, en apoiar as familias numerosas, pero tamén as familias monoparentais. Evidentemente, cunha concepción do que se debe de facer alonxada de calquera clixé ou de calquera posición que, desde logo, teña pouco que ver ca realidade. A realidade é moi diversa e apoiar as familias numerosas, desde logo, non está adscrito a ningunha concepción de carácter ideolóxico. Está adscrito a unha realidade que supera a calquera clixe anterior. Pero tamén as familias monoparentais. Por lo tanto, o que estamos é a falar da realidade social na que vivimos
E, polo tanto, de ser capaces tamén, na política fiscal que fai o Concello, de ter en conta as diferentes tipoloxías de familia que temos hoxe. Non existe un único modelo, existen moitos, todos respetables, todos que forman parte da nosa realidade social e todos que teñen unha realidade a que debemos de respostar. Por iso, estas propostas forman parte dunha visión de conxunto, seguramente non dunha visión única e exclusiva do Goberno municipal, sino que forman parte dun acordo. Cando non hai maiorías en política, hai que chegar a acordos. E cando hai maiorías, eu creo que tamén hai que falar e, se é posible, chegar a acordos. Por lo tanto, o único, lamentar que non se tiveran feito achegas con anterioridade e pedir, como non pode ser de outro xeito, o apoio para estas propostas, porque son propostas que, desde logo, teñen en conta as necesidades que ten o Concello en términos de ingresos, pero tamén, de forma selectiva, introduce bonificacións e exencións que van a permitir unha millor distribución da carga tributaria. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Laje. Comezan as intervencións. Señora Faraldo, 5 minutos. Grazas, señora alcaldesa. Nun momento importante como este, que, como ben di o concelleiro de Facenda, marca cambios nas políticas fiscais do Concello, introdúcense modificacións oportunas, pero escasas. Parecía que se esperaba máis da forza que neste momento representa a Marea Atlántica, precisa para a obtención da maioría do goberno local de cara á aprobación dos orzamentos. E, sin embargo, nos queda unha sensación feble de ter un pé en cada beira. Benvidas algunhas das taxas, por exemplo, as que fiscalizan e gravan a quen, obtendo beneficios de usos na nosa cidade, non pagaban ata do agora, como era o caso do uso do subsolo e vos da vía pública por parte de moitas empresas, así como o gravamen dos caixeiros, que xa foi imposto no ano 2016 en concellos como Barcelona, Valencia, Zaragoza, Bilbao, Teruel, Sevilla, Murcia, entre moitos outros, xa no ano 2016. Pero en outras é onde vemos que falta un empurrón máis á esquerda por parte das forzas que as negociaron. Publicitouse que os mercados poderían usarse de balde nos eventos sen ánimo de lucro para asociacións e ONGs, cando realmente, e segundo a modificación, o importe que se lle aplicará é un coeficiente reductor do 0,5, ou sexa, a mitade do establecido, 100 euros por cada 200 e media xornada e 200 dos 400 para a xornada completa. E só será de balde se a actividade declarada de interés xeral para o Concello e, ademais, a Xunta de Goberno decidirá a non exixencia da taxa. Non queda pechada a exención e, ademais, os trámites para conquerila van a facer bastante difícil animar a súa solicitude. Ábrese a porta a probabilidades e non a feitos. Pero para nós, o máis chocante está nas ordenanzas seguintes: suministro e utilización de agua potable, recollida e tratamento de lixo, prestación de servizos da rede de sumidoiros, servicio de depuración e saneamento, no que se inclúen beneficios fiscais para as familias monoparentais e familias numerosas. Salientar que a medida nos parece apropiada na súa intención, pero non na súa repercusión. É difícil contemplar beneficios sin ter en conta, contemplar beneficios sin ter en conta os ingresos familiares vai a facer beneficiarias a familias con posicións económicas moi solventes. É dicir, por poñer un exemplo, vai a ter o mesmo tratamento a familia monoparental, monomarental ou a familia numerosa da celadora do hospital que a mesma familia do xerente, se se dera o caso. Por exemplo, a familia monoparental ou monomarental ou numerosa dunha traballadora de limpeza deste Concello que de algún concelleiro ou concelleira, se se dera o caso, cando probablemente multiplica intensamente os seus ingresos comparativamente ca traballadora da limpeza. E non podemos deixar de lembrar, aínda que sei que non faría falta, que os impostos, neste caso as tasas, ben xestionadas, tradúcense logo en dereitos para a veciñanza, co cual a exención debería estar debidamente avalada con xustificacións económicas de debilidade, necesidade ou vulnerabilidade. Por iso, podemos compartir a boa intención da medida, pero non nos parece ben axustada a realidade de todas as familias que abarca. E, sobre todo, non nos parece que sexa unha medida encamiñada á xustiza fiscal.
Estou segura que Ciudadanos de existir en este pleno a asinaría gustosamente e incluso o PP a vai a ver con moi bons ollos. Creemos sinceramente que faltalle un xiro de parafuso a algunhas das modificacións realizadas, necesarias, pero blandas. Deixo para a miña segunda intervención o sentido do meu voto. Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Polo BNG, o señor Jorquera. Moitas grazas. As ordenanzas fiscais son o aperitivo do que posiblemente é o asunto máis importante sobre o que se ten que pronunciar este pleno en cada exercicio. Refírome, lóxicamente, aos orzamentos, pois nas políticas de gastos e ingresos e onde cada administración establece as prioridades que orientan as políticas públicas. Por ese motivo, vou dedicar esta primeira intervención a falar dos orzamentos. Fixarei posición sobre as ordenanzas na segunda quenda, pois é evidente que os cambios nas ordenanzas fiscais forman parte do debate orzamentario. Quero lembrar nese sentido que no acordo de investidura o Grupo de Goberno asinou o compromiso de iniciar a negociación dos orzamentos o mes de setembro, tamén co BNG. E resulta que estamos xa no mes de novembro e o BNG nin tan sequera foi convocado para manter a primeira reunión. Lamentamos este incumprimento que se suma ao do ano pasado, cando o Goberno municipal decidiu, de xeito unilateral, prorrogar para 2021 os orzamentos de 2020. Lamentámolo non por nós, lamentámolo polas coruñesas e coruñeses, pois para a cidade é importante que o Concello teña orzamentos en tempo e forma, e máis nestes tempos de crise. Estes días, tanto o Goberno Central como a Xunta, por exemplo, presentaron os seus proxectos de orzamentos para 2022. E na Coruña, alén dos cambios nas ordenanzas que agora se propoñen, seguimos sen saber cales son os planes do Goberno municipal. O único que sabemos, iso sí, é que o grau de execución dos orzamentos vixentes é moi baixo. Son necesarios novos orzamentos, mais de nada valen se logo non se executan. Ante este incumprimento, o BNG decidiu non ficar á espera e trasladamos ao Grupo de Goberno e ao resto dos grupos de oposición as nosas propostas e criterios para a elaboración dos orzamentos, que completaremos con propostas específicas para os distintos barrios da nosa cidade e para o anexo de subvencións nominativas. As nosas propostas non plasman só as ideas do BNG. Moitas delas son froito do diálogo co tecido asociativo e moitas das propostas recollen o contido de acordos plenarios e non todos a iniciativa do BNG. Para a nosa política non é un exercicio de simulación. Se no pleno se chega a acordos sobre as accións a emprender nas distintas áreas ou nos distintos barrios, estes acordos teñen que ir acompañados da correspondente asignación orzamentaria. Por suposto, non imos supeditar a nosa posición final nos orzamentos a aceptación de todas e cada unha destas propostas, e moito menos a que se materialicen por completo en 2022. Do que se trata de que se inicien estas liñas de actuación, aínda que a súa plasmación requira de varios exercicios orzamentarios. Iso sí, anticipo que a posición final do BNG vai depender de que os novos orzamentos sexan marcadamente sociais, favorezan o dereito á vivenda e favorezan tamén a reactivación económica, incrementando o investimento como elemento de dinamización económica e xeración de emprego. E, por último, teñen que ser uns orzamentos que sitúen aos barrios no centro, pois a Coruña non é só o centro. Preocúpanos a situación de degradación de moitos barrios. Por iso, nas nosas propostas, propoñemos destinar os 15 millóns de euros que o Goberno municipal comprometeu para a adquisición dos peiraos de Calvo Sotelo e Batería a incrementar a dotación para o desenvolvemento dun plan de rexeneración e revitalización dos barrios. Consideramos que non se deben de comprometer fondos públicos do Concello para a adquisición duns peiraos que xa son públicos, en vez de atender a cuestións prioritarias que si dependen do seu ámbito competencial. Sobre todo, cando caben outras solucións para o porto, se hai vontade política e se exerce presión política. Disto falaremos ao longo deste pleno. Por suposto, anticipo que esa é unha liña vermella do BNG. O BNG supedita calquer acordo orzamentario a que non se contemple esta dotación para Calvo Sotelo e Batería e non simplemente a que non figure esta partida no proxecto inicial,
senón que, se se quere contar con noso apoio, exixiremos tamén o compromiso de que logo non se pate unha modificación dos orzamentos para incluíla. Falando xa das ordenanzas fiscais, da proposta inicial retirouse a modificación da ordenanza fiscal reguladora do coñecido como imposto de plusvalías, tras a sentenza do Tribunal Constitucional que o deixa sin efecto. Parécenos unha decisión lóxica, pero nos preocupa o impacto desta sentenza na facenda local, unha mingua de ingresos que a propia alcaldesa ten situado na contorna dos 8 millóns de euros e que afectará, como é evidente, a capacidade económica do Concello. Por tanto, gostaríanos saber que plans ten o Goberno municipal ao respecto e, en particular, se vai realizar xestións ante o Goberno do Estado para demandar compensacións por esta perda de ingresos e para que se aborde dunha vez por todas a necesaria reforma do sistema de financiamento das administracións locais. De momento, nada máis, fixarei, como dixen antes, posición sobre o resto das ordenanzas na segunda intervención. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señora García. Sí, moi bons días a todos e a todas. Hoxe traese a pleno para aprobación inicial e froito do acordo entre o Goberno local e a Marea Atlántica as ordenanzas fiscais para 2022. É un momento importante, non só se deciden, e é moi importante, os impostos e as taxas municipais que pagará a cidadanía o ano que ven, senón que tamén se define gran parte dos ingresos municipais que van determinar a posibilidade do Concello de prestar servizos e de realizar investimentos, esa parte da que habitualmente se esquece a banda dereita da corporación, que propón baixadas lineais de impostos, hoxe unha vez máis, para que os servizos os disfrute quen os poda pagar. Un pouquiño a perspectiva da xustiza fiscal do PP, que son baixadas lineais de impostos para que as administracións públicas cada vez teñan menos posibilidade de prestar servizos para a cidadanía. As ordenanzas fiscais tamén son unha oportunidade de redistribuir a riqueza, de pedir un maior esforzo para quen máis ten e de aliviar a carga fiscal e tributaria para aquelas persoas e entidades que teñen máis dificultades. Isto é importante sempre, pero é importante tamén neste momento, porque na Coruña non somos inmunes ao medre da desigualdade, nin entre as persoas, nin entre os diferentes barrios. As ordenanzas fiscais son tamén unha oportunidade de incentivar boas prácticas e desincentivar outras, e así é unha oportunidade de facer política ambiental, de facer política social, e de facer política da boa, e iso é o que tentamos facer dende a Marea Atlántica. Claro, non nos parece que sexa a política da boa presentar media hora antes de que se inicie o pleno unha modificación das ordenanzas fiscais de 3 liñas que non incorporan ningunha exposición de motivos, ningunha argumentación de por que se traen esas modificacións a pleno, son evidentemente baixadas de impostos, non se introduce tampouco un análise de impacto, non están ben formuladas, pois confunde reducións de tarifa con bonificacións, non diferencia entre diferentes sectores, nin sequera con aquelas entidades que tiveran perdas ou beneficios, co cal creemos que é a típica modificación de populismo fiscal do Partido Popular e que non imos apoiar dende a Marea Atlántica. A Marea Atlántica ten traxectoria, tanto dende o Goberno como dende a oposición, de empregar a política fiscal para promover un cambio social. Se incorporaron un montón de modificacións de diferentes ordenanzas en función da renda do suxeito tributario e así hai exencións e bonificacións para rendas moi baixas. Abordouse tamén o gravame no IBI para vivendas baleiras, para rematar con esa lacra que temos na Coruña de 20.000 edificios baleiros que están sendo fonte de problemas nos barrios. Desgraciadamente, nin Xunta nin Estado fixeron os deberes e agora lle pasan a pelota aos concellos para que solucionen este petate, pero bueno, haberá que seguir traballando aí. A Marea Atlántica tamén abordou a fiscalidade verde, por exemplo, con medidas innovadoras como bonificar o imposto de actividades económicas a empresas que organizaran plans de transporte para os seus empregados e empregadas e poderan prescindir do vehículo privado. Tamén utilizou a política fiscal para facer as instalacións municipais e os equipamentos
máis accesibles para a cidadanía. Antes foron os centros cívicos, os museos científicos, a Torre de Hércules, o Castelo de San Antón. Nesta anualidade continuamos. E non nos esquecimos de utilizar a política fiscal para promover o dinamismo económico. E aí, por exemplo, están as bonificacións ás actividades relacionadas coa lonxa ou a cota de licencias de apertura. Todo isto é pasado, é traxectoria da Marea Atlántica e en 2022 continuamos dando pasiños. Isto non é unha revolución fiscal tampouco, pero é sí avanzar nesa xustiza fiscal que nos parece básica para continuar avanzando. Efectivamente, se lle pide maior esforzo a quen máis ten, neste caso as empresas de telefonía, a banca, coa ubicación de caixeiros na vía pública, pagan máis os do centro da cidade que os dos barrios. Introdúcense bonificacións a novos colectivos, non só os tradicionais das familias numerosas, senón as familias monoparentais, porque creemos que teñen, e así amosan as estadísticas, maior risco de caer en situacións de pobreza. Se establecen bonificacións ás empresas que tiveran perdas no imposto do IAE, se facilita o uso de instalacións deportivas e mercados para eventos en ánimo de lucro e se bonifica o 50% aqueles que teñen venta de billetes e se establece os pasos previos para primar a colaboración cidadá na separación dos residuos. Non é unha marcianada, isto faise en Oviedo, en Euskadi, en Cataluña, pódese facer na Coruña e débese facer. O Goberno se compromete este ano a facer os estudios previos para, señor Lajetuñas, que o ano que ven lle podamos pedir un proxecto piloto nun barrio e, de feito, ímolo facer. Non houbo acordo en todo, houbo tamén peticións da Marea Atlántica que eran moito máis ambiciosas, non foron aceptadas, como foi a reducción ou a eliminación do copagamento no servizo de axuda a domicilio e tamén a bonificación do IBI por sectores que agora poden estar máis afectados, pero consideramos que un avance na política tributaria da cidade da Coruña. Lamentamos, señora Faraldo, que a concelleira non adscrita identifique aquí, non lle convenza de todo a reforma fiscal. A verdade é que non vimos nin a primeira proposta dende o cargo que ostenta de concelleira. Entonces, bueno, pois seguramente teríamos gustado velas, analizalas e poder debatelas aquí no pleno. Pola miña banda nada máis. Moitas gracias. Reservo o resto para a segunda intervención. Moitas grazas, señora García. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Bueno, muy buenos días otra vez, muchas gracias. Hoy 4 de noviembre, PSOE y Marea presentan para aprobación inicial unas ordenanzas fiscales muy poco ambiciosas que incrementan la recaudación un año más y que suben los impuestos cuando toca bajarlos. Esto no es ni justicia social ni justicia fiscal. Llevamos meses presentando iniciativas en el Pleno diciendo públicamente que hay que elaborar un presupuesto negociado con todos los grupos municipales y unas ordenanzas fiscales que rebajen impuestos, respuesta de la alcaldesa, cordón sanitario al PP y pactar todo con la Marea, que es su modelo y para colmo tienen el valor de decir, según la prensa de ayer mismo, que el PP rechazó hace meses cualquier vía de diálogo. Díganos cuándo dijimos eso, porque eso es totalmente mentira. El 25 de octubre enviamos una carta a la alcaldesa con un nuevo ofrecimiento para negociar ambos asuntos fundamentales para la ciudad y con propuestas claras y concretas. Señor Laje, claras y concretas. Hace 10 días. Miente. No tiene la primera noticia hoy, la tiene desde hace 10 días. No sé si es que ahora tampoco se habla con la alcaldesa, pero bueno, hacíamos hincapié en ese escrito en que urge una bajada de impuestos que repercuta en las familias y en los autónomos, que sirva como un apoyo adicional a la recuperación económica, siguiendo el rumbo marcado por la Xunta de Galicia. El IPC de octubre es del 5,5%, mayor subida de los precios en 29 años, la luz por las nubes y las familias cada vez tienen más dificultades para llegar a fin de mes. En ese escrito de hace 10 días propusimos bajar el IBI entre un 3% que subió la alcaldesa en 2020. Las subidas lineales, señora García, les parecen bien, pero las bajadas lineales no lo entendemos. Propusimos bajar un 10% el impuesto de circulación, ya que no se puede circular ni aparcar, y el impuesto de actividades económicas para ayudar efectivamente a quienes generan empleo, los autónomos y las pymes. Y una rebaja del 50% para familias numerosas y monoparentales y también para pymes y autónomos
comerciantes, hosteleros, etcétera, en las tasas de alcantarillado, de suministro de agua, depuración, saneamiento y recogida y tratamiento de residuos. Estas bonificaciones no suponen merma de los ingresos municipales, teniendo en cuenta que en 2020 el Ayuntamiento recaudó 3 millones de euros más que el año anterior en plena pandemia. Le recordábamos también la necesidad de disponer de un nuevo presupuesto adaptado a las actuales circunstancias sociales y económicas y a los compromisos adquiridos con otras administraciones, que corrija el error de renunciar a uno nuevo, como hizo este año, y tal y como se demostró con los problemas que surgieron a la hora de hacer modificativos para convenios e inversiones. En diciembre van a prorrogar el presupuesto, eso seguro. ¿Cuál fue la respuesta? Acto seguido, rueda de prensa conjunta de los portavoces del Partido Socialista y la Marea Atlántica, anunciando su acuerdo sobre las ordenanzas fiscales y del que nos enteramos, por supuesto, por la prensa, y la alcaldesa dialogante, a día de hoy, ni contestó a nuestra carta. Convocó la Junta de Gobierno y el Pleno sin mediar ni una palabra, sin comentarios. Eso a la Marea Atlántica antes le parecía muy mal, ahora le parece muy bien. La alcaldesa presume de haber elegido como socio a la Marea para los asuntos importantes de la ciudad, ordenanzas, presupuesto, área metropolitana, porque su modelo de ciudad es el mismo. Ahora sí va a necesitar los votos del Partido Popular en muchos asuntos y no le va a salir gratis. Ya se lo adelanto, no vamos a aceptar un cordón sanitario. Y no es por estos 9 concejales, es por los miles de coruñeses que nos han votado y a quienes representamos. Ante el silencio de la alcaldesa, hemos presentado enmiendas hoy a estas ordenanzas fiscales que suben impuestos, las que hemos podido. A la subida lineal del 3% del IBI, aplicada por decisión de la alcaldesa en 2020 y 2021 y que van a mantener para 2022, le propusimos por escrito una bajada del 3%, pero no presentamos la enmienda porque no iba la ordenanza, no viene a pleno la ordenanza del IBI y no la iban a admitir. No le íbamos a dar esa excusa. Por el mismo motivo, tampoco presentamos enmienda para bajar un 10% el IVTM, como nos gustaría, que ayudaría a familias, taxistas y transportistas. Cada año hay más de 122.000 recibos del impuesto de circulación. Serían miles de coruñeses los beneficiados que cada vez tienen más dificultades para aparcar y para circular. Pero sí presentamos 5 enmiendas que admitirá y dejará votar, porque ya tiene el voto de la Marea Atlántica, que busca excusas para votar en contra. ¿Desde cuándo hay que hacer en las enmiendas un análisis de impacto? ¿Desde cuándo, señora García? ¿Cuándo lo hicieron ustedes, que presentan enmiendas a todo y hay que votarlas y se quejan? Por favor. Si no existe ni un análisis de impacto en el expediente que traen a pleno, no lo hicieron ustedes. 5 enmiendas. Una, para modificar la ordenanza fiscal número 54 de impuesto de actividades económicas, bonificar un 10% a los autónomos en este impuesto, no solo a los que facturen entre 1 y 2 millones, que hayan tenido rendimiento negativo, que también, sino a todos los autónomos y pymes. A lo mejor hay empresas, por ejemplo, que facturaron 2.100.000 euros, vamos a poner, por ejemplo, con 100 empleados, y que han tenido ingresos cero porque han estado en uno de esos sectores que estuvieron cerrados permanentemente. No hay que ayudarlas a recuperarse también. El señor Laja acaba de decir que hay que ayudar a quienes generan empleo. Y presentamos otras 4 enmiendas para modificar la ordenanza reguladora de la prestación patrimonial de carácter público no tributaria por suministro y prestación y utilización del agua potable, la de depuración y saneamiento, la número 6 reguladora de la prestación del servicio de recogida y tratamiento de basuras, la número 7 reguladora de la tasa por prestación del servicio de red de sumideros, para incluir en todas ellas una bonificación del 50% para pymes y autónomos. Ustedes recogen en estas mismas tasas la bonificación del 50% para familias numerosas y monoparentales, con lo que coincidimos y tal y como lo presentamos por escrito a la alcaldesa. Son las que tienen más cargas familiares, pero no incluyen esta misma bonificación del 50% para pymes y autónomos. No está de acuerdo la Marea Atlántica o el BNG o la concejala no adscrita, las dos. Si es que el año pasado lo aprobaron, hubo un pacto, PSOE, Marea y BNG, para 2021. Cuando nosotros pedíamos una exención del 100%, ustedes aprobaron una bonificación del 50%. Votamos a favor porque era mejor algo que nada.
pero ahora lo eliminan para 2022. ¿Por qué no hay que ayudar a los autónomos? El tío Gilito, esto es el afán de recaudar. Se pueden prestar servicios de calidad y al mismo tiempo bajar impuestos. Nosotros seguimos con la mano tendida. Señor Laje, se lo vuelvo a repetir, señora alcaldesa, y si están dispuestos a negociar, nosotros también. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, turno para esta primeira quenda. Acenda o micro, por favor, que non se escoita. Disculpe. Gracias, señora alcaldesa. En primeiro lugar, reiterar o agradecemento ao Grupo da Marea polo apoio a estas propostas. Referireime de forma breve á intervención que fixo a señora Faraldo. En primeiro lugar, para aclararlle algo que me parece importante, non? É unha cuestión de comprensión lectora. Cando se refire aos mercados, digo por si non veu o que pon a proposta de ordenanza, o 0,5 só se aplica no caso das actividades que teñan ánimo de lucro, señora Faraldo. Cando estamos a falar de eventos de carácter gratuito, o que estamos a falar é de exencións, non estamos a falar de bonificacións. É importante introducir este matiz para que entenda iso, non? En calquera caso, decirlle que non recordo que vostede, como membro desta corporación, teña feito ningunha achega. Pareceme que está ese discurso floreado que fixo, pois non se corresponde para nada coa coherencia de que nos teña dito que é o que quería vostede que se fixera. Desde logo, non hai unha soa proposta e, polo tanto, bueno, pois me parece que, en fin, que é un disparo ao aire. Me imagino que algúns pensarán que é fuego amigo, pero en calquera caso, pouco máis que comentar. A súa aportación limítase a non entender o que pon a ordenanza de mercados, o cal tamén explica un pouco a posición na que están. Propostas ningunha e, polo tanto, pouco máis que considerar, non? Dice o señor Jorquera que isto é un aperitivo dos orzamentos. Bueno, señor Jorquera, eu creo que este é un paso importante. Creo que temos sido francos no diálogo, creo que eso non impide en ningún caso que se poida establecer o diálogo e a relación que mantén este goberno co Bloque Nacionalista Galego, co seu grupo, dende que comenzou este mandato. Teño que decir que vostedes sí teñen remitido propostas para os orzamentos, ademais de que estemos negociando cun diálogo aberto coa Marea Atlántica, vostede sí remiteu a este goberno propostas. Non a remitiron con respecto a ordenanzas fiscales, pero sí a remitiron con respecto a orzamentos. Por eso entendo que lle interese máis falar dos orzamentos que das ordenanzas. Pero hoxe estamos a falar das ordenanzas. Por lo tanto, valoro positivamente as propostas do BNG que se teñan achegado, que eu creo que iso é unha posición constructiva, positiva, propositiva, nunha primeira parte que vostede expuxo, e despois hai unha segunda parte na que vostede, lóxicamente, arrimando asco a súa sardiña, pois intenta marcar a outro grupo, non o noso, lóxicamente, intenta marcar a outro grupo dicíndolle por onde ten que ir. Igual que lle parecía mal que a vostede lle dixeran por onde tiña que ir, vostede fai o seu xogo. En calquera caso, solo facerlle unha consideración. Siguen quedando moi lonxe de ser unha forza política de goberno neste Concello, porque quen intenta introducir condicións que un día acabará tendo que cambiar e, polo tanto, non sei se ese día vostede querrá aplicar o de Groucho Marx, tenía unos principios, pero despois, se fai falta, ten outros. O que quero dicirlle, señor Jorquera, é que eu entendo que estea en fora de xogo, pero en calquera caso poñerse na posición que se está poñendo marcará a súa posición e, polo tanto, entendo que acaba de dar un pistoletazo á carreira do 2023 e que xa decidiron abandonar as posicións de búsqueda de entendemento, poñendo condicións que ou se cumplen ou se non a súa posición tal. A respeto, sen dúbida ninguna, pero en calquera caso creo que acaba de comenzar esa carreira. E tamén vexo que adolecen de posicións con respecto ás ordenanzas fiscales. Quero dicir,
Vexo que sí que queren gobernar, eso é lícito, pero vexo que propostas sobre ordenanzas fiscales non teñen ninguna. Señora Gallego, bueno, vostede dice que enviou unha carta. Vostede leva dicindo desde que este grupo comenzou un diálogo coa Marea Atlántica, fruto do ofrecemento da Marea Atlántica. Hasta ese momento vostede dedicábase a intentar facerlle a pinza a este goberno coa Marea Atlántica para que non saíra nada adiante. Iso é o que se dedicaba. O que pasa é que, claro, collémola co pé cambiado, porque vostede non fixo neste salón de plenos ningún ofrecemento previo a que o grupo da Marea Atlántica manifestara a súa vontade e tal. Vostede reacciona cando se ven fora de xogo. E aí, bueno, pois levamos 4 meses. Proposta non fixo ningunha, señora Gallego, ningunha. Vostede envía unha carta cando xa o goberno ten as propostas elaboradas, e hoxe rompe un acordo da Xunta de Voceiros donde as emendas se deben de presentar antes do mércores ás 2 da tarde. E presenta as emendas hoxe. Sí, señora, como que non? Como que dice que non? Por certo, as bonificacións do 50% a familias numerosas é a proposta que ten este goberno. Polo tanto, espero que a apoie. Xa está na proposta e que vostede non introduxo nada novo. O PP, señora Gallego, non baixou ningunha taxa ou imposto en 4 anos. Ao contrario, subiron o IBI polo tipo impositivo. O PP non baixou ningunha taxa. Cando poideron baixar, non o fixeron. Cando gobernaron, non o fixeron. Nós só actualizamos os valores catastrais. Sabe dende cando estaban sin actualizar? Dende o ano 2012. Sabe de cando é a ponencia catastral? Do ano 1997. Nos imos aprobar, señora Gallego, 14 bonificacións pensando nas familias, nos autónomos, nas empresas desta cidade. Sabe vostede que era responsable de Facenda cantas bonificacións aprobou en 4 anos con maioría absoluta sin ter que negociar con nadie? Mire para aquí. Veo, cero. Eso é o que fixo vostede cando tivo responsabilidades de goberno. Polo tanto, o que hai é que pasar do que se dice ao que se fai. E vostede xa gobernou. Subeu impostos e tasas. Non baixou ningún. Sí, señora Gallego, subeu impostos e tasas. Non baixou ningún. Bonificación, aprobou algunha? Ningunha. Nos imos aprobar 14. E, por certo, só aclararlle unha cousa. No imposto de circulación hai moitas bonificacións xa introducidas por antigüedade, para persoas con discapacidade, para favorecer os vehículos eléctricos, etc. E algo que vostede debería de saber, no IAE, señora Gallego, non afecta ás persoas físicas. As persoas físicas tamén son os autónomos, señora Gallego. Polo tanto, menos demagoxia e un pouco máis de rigor. Moitas grazas, señor Laje. Segunda quenda de 3 minutos, señora Faraldo. Bueno, vou comezar onde o deixei. Reiterar que, ao nos entender, faltaría un xiro de parafuso do que falei para aproveitar nese momento no que abriron o melón das modificacións algunhas das ordenanzas fiscais municipais para aproveitar a afundir o dente. Non vou insistir nos exemplos expostos, pero creemos que faltou tino e pulso para avanzar en medidas que impulsaran, como xa dixen, máis xustiza fiscal nun reparto máis equitativo da riqueza, tendo máis en conta os ingresos familiares e a renta per cápita, que foi un criterio que nin se lle veu nin se lle espera. Pero aquí teño que recoñecer un erro propio. Eu non sabía, como vin polo PP, descoñecía a posibilidade de presentar emendas aos asuntos na parte resolutiva, porque o huberamos feito. Efectivamente, señora García, señor Laje Tuñas, non veron propostas pola miña parte, nin polo que vexo por parte dos demais grupos. Cos medios que este goberno local, este Concello, lle dá esta concelleira non escrita, pretendo, señor concelleiro de Facenda, que eu asuma competencias para as que necesitaría que o día tivese 36 horas e unha parte mínima dos seus ingresos. Para ser un tiro ao aire, o que din, parece que en algún branco xa golpei. Non hai uso de balde nos mercados, non hai uso de balde se antes non o decide así a Xunta de Goberno, ou sea, non é per se. Por outra parte, disfruten desa lúa de mel, pero sáquenlle máis partido, señora García, sáquenlle moito máis partido.
Dito isto, non podemos pechar as portas aos avances, por pequenos que estos sexan, a pesar do bombo e platillo que se lles deu, insisto, sendo máis, en algúns casos, probabilidades que feito. Pola nosa parte, iremos votando a razón do que opinamos. Gracias. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. Mire, señor Laxes, en acritude, iso de que teño uns principios e se non lles gusta teño outros, creo que nesta corporación non é precisamente de aplicación a min. Eso en primeiro lugar. En segundo lugar, mire, hai gobernos municipais que conseguiron a cesión gratuita de terreos portuarios. Que pasa? Que non tiñan unha posición de goberno. Eso é non ter posición de goberno. A posición de goberno significa decir si guana a discriminación coa Coruña que dita o goberno central. E, en terceiro lugar, que non fixemos propostas as ordenanzas fiscais. Mire, se nos enteramos da negociación e do acordo pola prensa, pero tranquilo que faremos propostas. Pero centrándome xa nas ordenanzas, que agora se someten a aprobación inicial, con todo, a maioría dos cambios nos parecen positivos, e inda que observamos algunhas ausencias. E cito dous exemplos. Non somos partidarios das rebaixas fiscais xeralizadas, como é sabido, o BNG non participa da demagoxia fiscal. Demagoxia fiscal é propoñer rebaixas de taxas e impostos cando toca falar de taxas e impostos e propoñer, en cambio, máis investimento cando toca falar de políticas de gasto. E demagoxia porque ambas posicións non son conciliáveis. Pero nunha situación na que os autónomos e sectores como a hostalería e o comercio sofriron con virulencia as consecuencias das restriccións e da crise provocada pola pandemia, creemos que tería sentido que en 2012 se pudesen beneficiar de rebaixas fiscais que acompañasen as axudas e as medidas de estímulo ao consumo que se contemplan no Presco. Nese sentido, comprendemos, creemos que ten aspectos positivos, algunhas das emendas presentadas polo PP. O que non compartimos é que se presenten media hora antes, que non haxa unha estimación do impacto económico e que o PP só propoña rebaixas fiscais porque nós non acreditamos na demagoxia fiscal. Tamén consideramos, por exemplo, que é de lamentar que non se aproveitase a modificación na ordenanza reguladora do ICIO para incentivar a rehabilitación en determinadas zonas, introducindo cambios na base imponible de referencia e, sobre todo, nas bonificacións, algo que podería ser extensível ás obras de eficiencia enerxética. Na ordenanza actual só se bonifica a rehabilitación en edificios catalogados cando, dende o noso punto de vista, é imprescindible dar un impulso moito maior ás actuacións en materia de rehabilitación. E anticipo que trasladaremos, polo tanto, esta proposta a futuros cambios nas ordenanzas. Con todo, como a maioría dos cambios nos parecen positivos, non nos imos opoñer á aprobación inicial das modificacións das ordenanzas fiscais. Mas como eses cambios foron froito da negociación en exclusiva con grupo e entendemos que forman parte dunha negociación orzamentaria da que non somos partícipes, dado que o Goberno municipal está de novo incumprindo o acordo de investidura e, ademais, ese Goberno municipal, por outra parte, está chegando a compromisos con outras administracións no marco das negociacións do futuro da fachada marítima, que en absoluto compartimos, anuncio que a posición do BNG na votación de todas as modificacións será de abstención e manteremos tamén esa posición coas emendas presentadas polo Grupo Popular. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Unha puntualización á intervención que acaba de facer o conselleiro Francisco Jorquera. A bonificación no ICIO por obras de rehabilitación e de eficiencia enerxética se aprobou no pleno do ano pasado de ordenanzas fiscais, froito dunha emenda da Marea Atlántica, que evidentemente o procedimento ben recollido no ROM e a parte de aplicación habitual aquí neste pleno. Entonces, sí que existe esa bonificación por rehabilitación enerxética en obras de vivendas, poderíase avanzar máis e por iso está este tipo de negociacións incluídas no plan de vivenda que se está traballando actualmente a nivel municipal. Na miña intervención pasada esforceime de alguma maneira en trasladar a traxectoria de Marea Atlántica na política fiscal.
tamén os acordos aos que se chegou co partido do Goberno neste ano, nesta anualidade para 2022, tamén outras propostas da Marea Atlántica que consideramos máis ambiciosas, tamén urxentes e necesarias e non foron admitidas, e creo que queda en manifesto que a Marea Atlántica, a diferencia de outras forzas deste pleno, pois a Marea Atlántica ten un proxecto fiscal claro e que traslada propostas e que, como sempre, pois as pon en riba da mesa de cara ás negociacións. Hai moitos puntos de acordo, por iso votaremos a favor. Hai puntos de desacordo nos que haberá que seguir traballando e percutindo. Non nos rendimos, pero sí imos votar a favor porque sabemos, na Marea Atlántica tamén, o que implica que a dialéctica política pois bloquee a acción de goberno. Nos sufrímolo no mandato pasado, non é que o sufriremos nós na Marea Atlántica, nin tampouco Xulio Ferreiro, senón que o sufriu a cidade da Coruña, e creemos que esa non é a política que se ten que seguir dende a oposición. A política que se ten que seguir dende a oposición é presentar propostas, poñelas en riba da mesa, votar en función da conciencia, a veces será a favor, a veces será en contra, a veces será abstención, pero sempre deixar portas abertas e ofrecer alternativas. Eso é o que está facendo a Marea Atlántica. Hoxe se votan e se aprobarán previsiblemente as ordenanzas fiscais. Non é o primeiro acordo nin agardemos que sexa o último, non depende só de nós, dependerá tamén da actitude dos compromisos do Goberno municipal, pero o que sí queda claro é que a actitude de Marea Atlántica, aínda que moitas veces sexa, pois como todos sabemos, crítica e exixente, a verdade é que sempre é propositiva e sempre prima o interese da cidade. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Bueno, la Marea Atlántica que quiere resucitar. Señor Laje, que me acuse de pieza con la Marea Atlántica, bueno, tiene un pase. Pero que mienta, no. Repase las actas de los plenos. Si está otras cosas en los plenos, si no escucha y no sabe lo que se presenta, no lo sé. Pero repase las actas, mociones, preguntas, de todo, para pedir negociación conjunta, de todo, como hicimos con el Presco. Las enmiendas se presentan los miércoles, ese acuerdo, se llegó a una junta de portavoces, es verdad. Bueno, hoy mismo traigo una declaración institucional que nos enteramos al llegar al Pleno, casi, 5 minutos antes. Pero bueno, las enmiendas a las mociones que presenta un grupo, esas son las enmiendas que se presentaron. Las enmiendas a los asuntos del orden del día, ya les acaba de decir un juzgado, ya hay una sentencia firme, que les dice que han vulnerado los derechos fundamentales por no admitirlas a trámite. O sea que no vengan con historias. Enmiendas que ya conocían todos los grupos porque hace 10 días que las hemos presentado y que además ya no es la primera vez que lo hacemos. Y algunas incluso las aprobaron ustedes en un pacto el año pasado, como es el 50%, la mayoría de bonificación a autónomos y pymes de las tasas del agua, tal, alcantarillado, las que ya cité antes. Hoy suben impuestos PSOE y Marea Atlántica. Los dos juntos. El bipartito no va a ser con el BNG, va a ser con la Marea Atlántica, si sobrevive. Y no solo suben a las empresas de telefonía móvil, que eso supone, según el Gobierno local, 1,5 millones de euros que podían destinar a bajar el IBI, que subieron, al impuesto de circulación o a bonificar tasas. Suben, incrementan la recaudación, también con los cajeros y a los pisos vacacionales. Pero suben muchas más cosas, eso no lo cuentan. Una tarifa nueva por anotación en el registro de la propiedad de actos firmes de aprobación de órdenes administrativas de ejecución de obras para cumplir el deber de conservación. No existía, la crean. Crean una tasa por tramitación de deficiencias y emisión de informes de edificación, 100 euros por expediente. Justifican estas tarifas por la complejidad en la tramitación. Increíble. En este momento económico y la situación complicada de las empresas, vamos a votar en contra, por supuesto. Suben todas las tarifas de la Ordenanza 22 reguladora de la tasa por ocupación del subsuelo, suelo y vuelo en vías públicas y otros terrenos de dominio público local. Suben todas y bastante. No regulan la instalación de toldos y le suben la tarifa. Estupendo. No se modificaron estas tasas, la Ordenanza 22, desde el año 2009, lo acaba de decir el portavoz socialista, y la suben justo ahora, en el peor momento económico. Justicia fiscal.
y bajada de impuestos. Todo esto sin informe económico que cuantifique ni las bajadas ni las subidas. Solamente sabemos la de telefonía móvil, que es 1,5 millones. Y las escasas bonificaciones. No sabemos cuánto supone, no lo han dicho. Lo contaron así rápidamente en la Comisión de Hacienda. Esto no es justicia social, ni es justicia fiscal. Y no hay informes, no se cuantifica el impacto económico que nos piden a nosotros como oposición en las enmiendas, que ya es el colmo. Busquen otra excusa. Sí modifican la tasa de instalaciones deportivas, que llevamos pidiendo un año, y obviamente apoyaremos las bonificaciones a las familias numerosas y monoparentales. Lo que está claro es que hay dos modelos, el de la Xunta bajando impuestos, el IRPF, que va a beneficiar al 90% de contribuyentes, sucesiones, transmisiones patrimoniales o patrimonio, impuestos cero en el rural, etcétera, y mejorando servicios públicos y blindando el gasto social y las inversiones. Por cierto, la Xunta que va a incrementar la aportación a los ayuntamientos hasta 488,5 millones. Y el modelo del Estado, incremento de la deuda, despilfarros, subida de impuestos, los ingresos tributarios crecen un 8,1%. Y la ministra Montero ya advierte de que nos preparemos para febrero, que vienen buenas. Una vez que aprueben el presupuesto, llegará después la subida de impuestos, vía Real Decreto. Y el ministro Escrivá, que quiere subir hasta las cotizaciones para pagar la fiesta, el gobierno más caro de la historia de España. Es el momento de bajar impuestos para ayudar a las familias, autónomos y pymes a recuperarse y a incentivar el emprendimiento y el consumo. Bajar impuestos, empezando por el IBI, que subieron un 3%. Yo no lo subí, señor Laje. Yo apliqué una ley que adoptaba una medida excepcional y transitoria y que se podía modificar desde 2015, que ya no gobernábamos, obligada por Europa, por la situación en la que dejó Zapatero, de quiebra a este país, la situación financiera. Acuérdese de la prima de riesgo, que ahora no hay. No hacerlo suponía prevaricar y congelamos las tasas en el momento en que Europa apretaba el cinturón. Ahora Europa suelta dinero, 140.000 millones de euros a España, y les ha eximido de la regla de gasto. Y así, aún así, suben el IBI un 3%. Cojan los recibos, el de este año volverá a subir otro 3%. Y han hecho una subida lineal. Bajarlo linealmente. Madrid baja por tercera vez el IBI, 0,42%, el mínimo es el 0,40%, y Coruña lo tiene en el 0,60%. Pero fíjese, Coruña es el municipio con el recibo medio más alto de Galicia, 356,5 euros. Le siguen Santiago, Vigo, a pesar de tener el tipo más alto, Ferrol, Pontevedra, Lugo y Ourense. Presentamos unas enmiendas mínimas, justas y razonables, y esperamos su voto a favor. No pongan más excusas. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Gallego. Señor Laje, para pechar este debate. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, sabes cales son os coeficientes no IAE en Madrid? Van do 3,8 ao 1,34. Sabe cales son os coeficientes en Coruña? Van do 2,90, da categoría máis alta, a 1,29. Quere que lle siga aclarando o que se fai noutros lugares onde gobernan? En Oviedo, por exemplo, vai do 2,88 ao 1,45. Podo seguir explicando o que pasa en Oviedo, en Zaragoza, en calquera outra cidade de España. Creo que na comparativa salen mal. E, ademais, creo que se equivoca incluso na forma de presentalo. Eu non quería chegar a ese punto, pero vostede, na proposta que fai hoxe, aquí, é incorrecta. É dicir, non son bonificacións o que se pode plantear. En calquera caso, bueno, creo que non sei se é por falta de tempo, pero creo que non acerta, non? Señor Jorquera, vostede marca líneas vermellas e eu creo que sabe perfectamente que está intentando marcarlle a posición a outros grupos. Eu só lle digo que hoxe vostede marca posicións incondicionais e algún día deixará de marcalas e deixará de ter líneas vermellas que hoxe marca. Eu non teño ninguna dúbida, señor Jorquera. Non teño non só ninguna dúbida, sino que o que lle podo asegurar é que este goberno está defendendo a condonación da débeda, exixíndoa e reclamándoa. E este goberno para a Coruña pide o mesmo trato que se lle dá a outros lugares de España. Espero que non lle quede ningunha dúbida ao respecto e que
aparte de estar nesa posición cómoda de predicar, pero non ter que xestionar, se algún día lle toca gobernar, verá que se pode ser exixente e ao mesmo tempo buscar solucións. Quero recordar que as bonificacións a eficiencia enerxética xa existen tanto no ICIO e tamén no IBI, concretamente no ICIO e no artigo 6.5. Concretamente, o ano pasado se introduxo unha bonificación para as obras de especial interese do Plan Xeral ano 2013. Estaría ben que, cando preparen os debates, o fagan con certo rigor e con coñecemento, porque aí non será por falta de tempo. Prefiro, señora Faraldo, non contestarlle pola cordialidade que existe habitualmente, pero creo que, se me permite a expresión moi galega, creo que me xou fora do texto. En calquera caso, tempo haberá para falar con calma disto. Eu o que quero deixar claro é que o PP repite cada ano a mesma letanía. Ven aquí co mantra de baixar impostos, como se o PP non tuvera gobernado. Repito e reitero, señora Gallego, non foi capaz de desmentilo porque sabe que é certo. O PP non baixou ningunha taxa ou imposto en 4 anos. Gobernaron neste Concello 4 anos. 4. Cando poideron baixalo, non o fixeron. Non só non o fixeron, senón que o subiron. Señora Gallego, en 4 anos, cantas bonificacións aprobou o seu goberno con maioría absoluta, sendo vostede responsable de Facenda? Entre predicar e dar trigo, vamos a ver, cantas? Mire para aquí, 0. Nestes 2 anos de goberno de Inés Rei no Concello da Coruña, cantas bonificacións se teñen aprobado? Mire para aquí, 1 e un 4. 14. Sabe cal é a diferencia entre 0 e 14? Pois la nada e el todo. Señora Gallego, entre a demagoxia do Partido Popular de decir que se poden manter os servicios sin impostos e o realismo, a redistribución, a xusticia fiscal, sabe quen pon bonificacións para as familias numerosas? Non a poñen vostedes, que teóricamente son os que defenden as familias numerosas. Non, ponas este goberno socialista, señora Gallego, as familias numerosas, porque gobernamos para todos, señora Gallego, para todos e para todas. Tamén para as familias monoparentais, señora Gallego. E vostedes, cando gobernaron, que fixeron? 0 bonificacións. Que fixeron? Subir impostos. Eso é o que se sabe que fixo o Partido Popular. O que predica é unha cousa, o que fai é outra. Que está facendo este goberno? Pois o que vostede ve. E o que vostede ve pode que non lle guste. Porque eu supoño que sonará un pouco mal que o PP gobernando durante 4 anos sube impostos, verdade? Como lles pesa a losa de Montoro e de Mariano Rajoy, verdad? Lles gustaría borrar esa etapa, pero non a poden borrar porque está moi fresca na memoria de todos os cidadáns. Viñan para baixar impostos e o que fixeron foi subilos. E ademais fixerono no momento en que peor estaban pasando os cidadáns, cunha crisis profunda. Señora Gallego, entre esa crisis profunda na que vostedes o que fixeron foi estrangular as familias económicamente, e este momento hai unha diferencia, que o que predicamos o cumplimos. E nós propuxemos nunha campaña electoral, e o propuxo daquela a nosa candidata, ou xa alcaldesa, que iba a introducir bonificacións para as familias numerosas. E sabe o que está facendo? Cumplir, facelo. E tamén para as familias monoparentais. O propuxo, goberna e o fai. Esa é a diferencia con vostedes, que tuveron 4 anos de goberno e vostede como responsable de Facenda. Ningunha sola bonificación e subida de impostos, porque recórdolle que o IBI nesta cidade se subeu cando vostedes eran goberno. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Ben, procedemos á votación dos asuntos 3 a 14 por separado. Sinalarei aqueles onde o Partido Popular ten presentado unha enmenda para que se vote en primeiro lugar a enmenda e, de non prosperar esta, se votará o asunto. Así que imos un a un. Requírese para a súa aprobación maioría simple do Pleno. Asunto número 3. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Asunto número 4. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Asunto número 5. Enmenda do Partido Popular. Votos a favor da enmenda.
Moitas grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor do asunto. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Asunto 6. Enmenda do Partido Popular. Votos a favor da emenda. Grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Votos a favor do asunto 6. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Votos a favor do asunto 7. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Asunto 8. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Asunto 9. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Grazas. Abstencións. Queda aprobado. Isabel non votou aquí. Asunto 10. Enmenda do Partido Popular. Votos a favor da enmenda. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda rexeitada. Votos a favor do asunto 10. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Asunto 11. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Asunto 12. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Asunto 13. Enmenda do Partido Popular. Votos a favor da enmenda. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. Votos a favor do asunto 13. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Asunto 14 e último. Enmenda do Partido Popular. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada. Votos a favor do asunto 14. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Moitas grazas a todos e a todas. Pasamos xa aos asuntos 15 e 16. Señor secretario. Sí, asunto 15, aprobación do expediente M4-2021 de modificación do anexo de subvencións nominativas do Orzamento de 2021 prorrogado do 2020. Asunto 16, aprobación do expediente M5-2021 de concesión do suplemento de crédito, unha baixa por anulación de crédito e modificación da relación de investimentos do Orzamento de 2021 prorrogado do 2020. Moitas grazas. Haberá unha exposición inicial por parte do voceiro e concelleiro de Facenda. A continuación, o debate cunha única quenda de 3 minutos se debatirán conxuntamente e se votarán por separado. Pode sair. Señor Laje, ten a palabra. Grazas de novo, señora alcaldesa. Estamos diante dos modificativos M4 e M5. Primeiro deles, a modificación do anexo de subvencións, donde, como vostedes ben saben, só varía a finalidade dun convenio ca UDC para equipamento deportivo e o M5, que é un suplemento de crédito de 50.000 euros por baixa por anulación, co fin de homologar os campos da Torre para a práctica do rugby por equipos de categorías superiores. Un fin que non nos parece menor, tendo en conta que é unha reivindicación que se lle ten achegado a todos os grupos políticos deste Concello en numerosas ocasións. O primeiro dos modificativos que debatemos hoxe supón únicamente modificar a finalidade dun dos convenios suscritos coa UDC para adaptalo ás necesidades reais e máis imperiosas das instalacións deportivas de Elviña. Non varía a contía, 20.000 euros, máis si o destino desos fondos que pasan de ter como obxectivo a compra de material deportivo para destinarse a mellora do equipamento deportivo existente. Trátase dunha petición que nos fixeron os propios clubes deportivos, que o comparte a UDC e a que damos curso aquí con este trámite. O ano pasado xa se destinaron fondos municipais tamén á compra de material deportivo, motivo este polo que os clubes consideran máis necesario agora que xa dispoñen dese material pois realizar outras melloras nas referidas instalacións. O non variar as contías non é preciso máis que o trámite de aprobación deste pleno, entendendo que todos estaremos de acordo en que o asunto pois non suscita grandes controversias, polo que sabemos pola interlocución cos clubes deportivos.
No referido ao M5, trátase tamén dun modificativo de contía menor por un valor total de 50.000 euros, cantidade que o Servizo de Deportes precisa para a mellora do campo número 2 da Cidade Deportiva da Torre, campo que precisa pequenas melloras nos aglomerados e que tamén se quere incrementar nun metro lineal nos seus extremos. Este aumento de tamaño servirá para que o citado campo poida ser homologado como de categoría 2 e permita, deste xeito, no futuro, a celebración de partidos de rugby para categorías superiores, mesmo para a división de honra, algo que agora mesmo non é posible. Coido que, como no caso anterior, pois tampouco é preciso afondar moito máis no debate, é unha modificación orzamentaria menor para afrontar unha mellora que estou seguro que todos e todas compartimos. Sen máis, pedirlles o apoio para estes dous modificativos que supoñen un trámite necesario que hai que formular a través deste pleno da corporación e modificativo que nos gustaría que contara co respaldo de todos os grupos, sendo conscientes de que todos os clubes deportivos teñen achegado aos diferentes grupos, independentemente da cor política, pois estas necesidades. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Señora Faraldo, 3 minutos. Grazas, señora alcaldesa. Estamos a falar dunha modificación das subvencións nominativas do orzamento do ano 2021 e unha concesión dun suplemento de crédito, como ben se acaba de expoñer. Ambos vinculados aos expedientes, xa se acaba de decir, M4 2021 e M5 2021. Tamén estamos a falar do pleno máis denso en asuntos na parte resolutiva desde que esta concelleira tomou posesión do seu cargo, xa vai facer un ano. E todo isto con un pleno extraordinario previo. Por que digo isto? Porque hoxe aquí teño que recoñecer, xa o fixen antes, xa me vin na obriga de facelo antes, que a falta dos medios cos que conto, do tempo disponible para as tarefas municipales, de todos é coñecido, que compaxino co meu traballo no hospital, ante estas carencias, insisto, non achacables á miña vontade, non fun quen de estudar ou analizar ditos expedientes. Aquí abro un paréntesis para xustificar aos nervios que estes días está vivendo o señor Laje a expresión tan fora de lugar que me dedicou nos asuntos anteriores. En todo caso, sería unha imprudencia que non vou a cometer, nin siquiera co ánimo de dar o pego, que para iso non estou aquí, opinar ou votar sobre aquilo que non mergullei. Como diga a canción, non me avergüenzo se te digo, no meu caso, que non puden. Nestas circunstancias, e dende a humildade da situación na que me atopo, voume abster nestes asuntos. Grazas. Grazas, señora Faraldo. Señor Jorquera, polo Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, señora alcaldesa. No expediente M4, como se acaba de explicar, proponse unha modificación no anexo de subvencións nominativas de 2021, que non implica a modificación do crédito consignado. Trátase simplemente dun cambio de finalidade do convenio suscrito coa Universidade da Coruña, en virtude do cal unha aplicación por importe de 20.000 euros que inicialmente tiña como finalidade a compra de material deportivo para a pista de atletismo da Universidade do Campus de Viña, pasa a ter como finalidade a mellora do equipamento deportivo do Estadio de Atletismo da Universidade sito no Campus de Viña. Polo que respecta ao expediente M5, trátase simplemente de aprobar un suplemento de crédito de 50.000 euros necesario para a execución do contrato de obra de reforma dos campos da Cidade Deportiva Arsenio Iglesias. Creo que sería bo denominalos así, tendo en conta que se aprobou esta denominación. A financiar con a baixa polo mesmo importe na aplicación que ten como finalidade suministrar gas ás instalacións deportivas. Votaremos a favor da aprobación de ambos expedientes, pero dado que estamos a falar dun suplemento de crédito necesario para completar a reforma dos campos da Torre, quero chamar a atención sobre retrasos noutras instalacións deportivas municipais longamente demandadas. Refírome ao campo de fútbol de Irís e refírome ao complexo deportivo do Castrillón. Un mes máis seguimos agardando a que se leve a cabo a ampliación de capital de Musa necesaria para poder completar as dotacións. Por lo tanto, facemos esa observación. Nada máis. Gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señor Martínez. Sí, grazas, señora Rei. Efectivamente, debatemos e votamos dous asuntos menores, de pouco percorrido, dous pequenos modificativos, un que afecta ao anexo de subvencións nominativas e outro a unha partida concreta para unha obra nos campos da Torre. Adianto que
votaremos a favor para non dificultar a execución de ambas as dúas cousas. Como non hai moito que debater sobre o contido concreto dos modificativos, tampouco parece haber moito ánimo por parte de outros grupos e outras concelleiras de facelo, eu si quería chamar a atención sobre, non tanto sobre o modificativo, que pois, probablemente non sexa o último, pero é pois dos últimos dun exercicio que creo que non comezou ben, porque este ano, nun contexto extraordinariamente difícil, o Goberno municipal decidiu unilateralmente privar o Concello de Orzamentos. Creo que non foi unha boa decisión. Creo que xa non discute ninguén que non foi unha boa decisión e ten consecuencias. Este, digo, é probablemente un dos últimos modificativos deste exercicio que todavía hai que pechar e que todavía hai que executar. Vimos dun punto onde o Partido Socialista e a Marea Atlántica fomos quen de poñernos de acordo para seguir avanzando na senda de xustiza fiscal que iniciou o goberno de Xulio Ferreiro en 2015. Neste punto non vou ser tan amable. Os datos de execución, tanto os que coñecemos neste expediente como aqueles que coñece este grupo, porque pediu acceso, porque coñece os dereitos que teñen os concelleiros e as concelleiras e vimos aquí a sudar a camiseta, pois non son positivos. Non son positivos. Os datos de execución global non son bons, é do 56% cando só quedan 2 meses para pechar o ano. 2020 xa foi o exercicio con nivel máis baixo de execución dende 2016. Tampouco é, por máis que algúns se empeñen en decorar os números, a execución de investimentos, o que algún medio de comunicación chama obras, investimentos, porque se descontamos do ano pasado, repetirei non todas as veces que sexa necesario. Sei que non é novo e sei que todas as persoas que estamos aquí sentadas sabemos o que é, pero está ben que conste en acta. Se do ano pasado descontamos o pagamento das sentenzas polas expropiacións ilegais del Viña, pois a execución do capítulo 6 tamén é máis baixa que en calquera dos anos do goberno da Marea Atlántica. Pero que aínda nos parecen máis preocupantes, digo preocupantes, animando de alguma maneira que se lle poña remedio, os datos de execución por concellaría, porque a día de hai unha semana, na data na que nos deron os que pudemos acceder, non nos los deron, tivemos que consultar en papel esta información e transcribila manualmente, o dato de execución por concellerías amosa que hai case a metade das áreas de goberno teñen entre o 60% e o 80% dos fondos sen executar. Señor Borrego, 21,4% de execución orzamentaria a finais de outubro, quedan 2 meses para acabar o ano. Señor Celemín, 31,4% en innovación, industria, emprego e consumo. Señora Neira, 37,2% en benestar social, igualdade e participación. Señor Villoslada, 39,3% en urbanismo, vivenda, infraestructuras e mobilidade. Señora Rei, 31,3% en alcaldía. É preocupante, quedan 2 meses para acabar o ano, o gasto público é máis importante que nunca no contexto social e económico que hai aí fora. E, ademais, hai reincidencia, porque destacaría 3 concellarías que xa pecharon o exercicio anterior con números, eu creo que inéditos. Deportes non chegou ao 50% da execución do seu orzamento ao remate de 2020. Innovación, industria, emprego e consumo, que foi unha área famosa por razóns seguramente pouco edificantes, quedou no 35,3% o ano pasado e vai camiño de acabar 2021 cun mal dato. E, por último, e tamén a mencionaba antes, turismo, comercio e mercados acabou o ano pasado cun 50% de execución orzamentaria. Xa sabemos cales son as causas, algunhas son máis profundas, non tan conxunturais como a decisión equivocada de privar o Concello. Acabo xa, señora Rei, dicía que hai causas, por desgraza, máis profundas que a mera decisión equivocada de privar o Concello de Orzamentos este ano, sexa como sexa, hai que poñerlle solución. Nós imos poñer da nosa parte
para que este Concello teña uns orzamentos á altura dos retos en 2022, pero gobernar non o podemos facer dende a oposición. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señor Martínez. Turno para o Partido Popular, señor García. Gracias, señora alcaldesa. Señora Martínez, traen dos asuntos en el orden del día, en este caso dos modificativos relacionados con deportes. Para nosotros no son menores. Y como se dice, habitualmente no hay dos sin tres, porque más tarde formaré una pregunta oral sobre el campo de Irís, otra chafallada más de este Gobierno municipal. Después de la cafrada del Complejo Deportivo del Castellón, después del retraso de la piscina de Riazor, ahora nos tocan los campos de fútbol de Arsène Iglesias, ridículo más grande que pueda existir. Después de disponer de presupuesto en el año 2020 y después de anunciar la alcaldesa y la concejala de deportes, abro comillas, esta reforma permitirá que los 4 campos de fútbol dispongan de hierba artificial, lo que permitirá también la práctica del rugby. Es decir, sabían que era necesario el rugby. Pues no, faltan 2 trozos a cada lado de 1 metro. Increíble. Pues traen hoy un modificativo, el M5, para aumentar en 50.000 euros el dinero para la reforma de estos campos, que viene a definir la política municipal deportiva de este Gobierno. Resulta que ahora no disponen de las medidas que se requieren para homologar estos campos y además no sirven para practicar el rugby y además no son de categoría 2, como se había prometido. Tremendamente curioso. Por cierto, sabe que esta situación ha provocado que los clubes coruñeses, por falta de su gestión y retraso en estos contratos, hayan derivado sus partidos a las instalaciones de la Xunta, los cuales tienen que irse, pagarlos la Xunta también. Creo que están muy perdidos, de verdad se los digo. Esta falta de seguimiento de los expedientes, de conocer mejor que la palma de su mano, sabe qué sobrecoste le provoca a los coruñeses. Entre el sobrecoste que hemos hecho público del campo de Irís, entre el sobrecoste de la piscina municipal, entre el sobrecoste ahora de los campos de Arsène Iglesias, rondarán cerca de los 400.000 euros. ¿Sabe qué nos preguntan los clubes? Si lo van a pagar de sus bolsillos. ¿Qué responsabilidad tienen ustedes? Porque eso sí, a las entidades deportivas, señora alcaldesa, cuando no ponen una X en un recuadro de una ayuda, de una subvención, los inadmiten. Justicia social. Por cierto, me alegro de que la tasa de exención de instalaciones deportivas se apruebe en estos momentos. No será por tiempo, señor Laje. 4 de junio del 2020, una propuesta del Partido Popular para la exención total para entidades deportivas, cuando peor lo están pasando las entidades. Ustedes, a día de hoy, 1 año y medio después, no han hecho nada. Nada. Y sobre todo el Partido Socialista no votó a favor. Otra de las conclusiones, señora alcaldesa, señora Martínez, señor Laje, de la lectura de este expediente es el estado de ejecución del presupuesto municipal, que viene a constatar que estamos preocupados en otras situaciones partidistas que en resolver los problemas de los vecinos. Capítulo 6 de inversiones. Solo han ejecutado el 19% a estas alturas. Es decir, de los 50 millones presupuestados para inversiones, tienen apenas 9,5 millones en obligaciones reconocidas. Insisto, van 10 meses del año. Han transcurrido el 80% del año y solo han ejecutado el 19% de las inversiones. Está claro que en una empresa privada ustedes estarían cesados al día siguiente por la falta de planificación y de cumplimiento de sus obligaciones. Como en alguna otra intervención que realizo, qué importante es disponer, ¿verdad?, de un concepto de política deportiva municipal, una política municipal deportiva con mayúsculas, que es mucho más que la mera existencia de servicios públicos, y yo echo en falsa ese discurso propio sobre la actuación pública en materia deportiva. Liderar es algo más que ir a los palcos de los equipos o acompañar a los equipos de competición. No hay que olvidar que un concejal de deportes o de otra área, de un ayuntamiento, es el concejal de todo el municipio, no solo de los servicios o de instalaciones que el ayuntamiento ofrece. Esta inexistencia de políticas deportivas que demuestra este Gobierno, esta concejalía y esta alcaldesa están dañando, primero, la imagen de nuestra ciudad con estas chapuzas. Y segundo, está capando el crecimiento de nuestras entidades porque estructuralmente y funcionalmente van por delante de ustedes y a ustedes no les corresponde. En definitiva, señores del Gobierno, objetivos claros, líneas de actuaciones definidas, proyectos nuevos, en resumen, saber a dónde vamos. Muchas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señor García. Pecha esta quenda o señor Laje. Gracias, señora alcaldesa.
Señor Martínez, permítame que lle faga algunha precisión, que creo que é importante, pero previamente quero aclarar algunha cousa que tampouco é menor en términos de compromiso e investimento no ámbito do deporte. Como decía con anterioridade no debate das ordenanzas, está moi ben a prédica, o que hai que ver é o que se fixo con anterioridade. Algún dos que están aquí representando a outros grupos políticos poden contarnos o que fixeron nos últimos 10 anos nos campos da Torre? Bla, bla, bla. Iso é o que fixeron. Bla, bla, bla. Pero, feitos, ningún. Cal é a realidade? Que se está rematando a execución do investimento nos campos da Torre, 1 millón de euros, e se fai cando? Neste mandato, baixo o goberno de Inés Rei. Falamos do Castrillón. Poden dicirnos que é o que fixeron nos últimos 10 anos? Bla, bla, bla e bla. Pero cando os veciños van a poder dispoñer dun complexo deportivo que está casi finalizada a actuación, porase a disposición dos veciños en 2022, o complexo deportivo do Castrillón. Están retratados, e están retratados porque cando tiveron a oportunidade de facer, non fixeron. Eso recorda algunha intervención que se fixo con anterioridade. Eu non podía, es que tenía que ir a visitar a un familiar. Dicir, oiga, son concelleiros e concelleiras, vostedes saberán se teñen disposición e disponibilidade, señora Faraldo, para ocuparse dos asuntos que lle compete como concelleira. Non sei por que dice que a tratamos mal, se a tratamos de cine. Terá vostede queixa de como a tratamos. A verdade, parece mentira, non? Eu creo que é como que se olvida de levar os deberes ao día seguinte ao colexio e busca a ver de quen é a culpa. Pois será dos 26 restantes, súa non será. Pero, por favor, eu creo que temos que respetarnos un pouquiño todos a nós mesmos. Si lle parece que non a tratamos ben, aínda imos a tratar millor. Pero non diga que a tratamos mal. En calquera caso, señor Martínez, creo que sería bo precisar algunhas cousas, non? Creo que as obrigas recoñecidas que hai a 25 de outubro de 168 millóns, de máis de 168 millóns neste Concello, pois é o dato de execución en valores absolutos é o segundo millor en 7 anos, só por detrás do ano 19 na mesma data. O mandato da Marea Atlántica en 2016, a estas alturas do ano vostedes tiñan obrigas recoñecidas por 142 millóns. E eu podo facer un repaso dende infraestructuras, urbanismo, ata turismo, pasando por servicios sociais ou por calquera outra das áreas municipais, non só para defender o que se está facendo, que por suposto, sino para decir que o nivel de execución é o máis elevado dos últimos 7 anos, e a diferencia co ano do 19, sabe que dato había no ano 19 a 25 de outubro? 169,1. Sabe cal é o dato a 25 de outubro? 168,3. Pero é que vostedes que gobernaron, as obrigas recoñecidas en 2016 eran de 142 a estas alturas do ano, no 2017 de 145, en 2018 de 156. E desde que goberna Inés Rei este Concello, as obrigas están 20 millóns por riba desos datos. Por certo, tamén cando gobernou o Partido Popular, a pesar de que tiña maioría absoluta, non sei que presume o señor García do que lle pasaría na empresa privada. Só sei que ano 2015, 160,4 de obrigas recoñecidas a estas alturas do ano. Polo tanto, en fin, aplíquense o conto. Eu agradezco, desde logo, as críticas construtivas. Este goberno sabe que sempre se pode facer máis, por suposto. Tamén sería bo recoñecer todo o que se ten mellorado. Xa non escoitamos a señora Gallego falar neste pleno do PMP. Recórdase, señora Gallego, busque nas hemerotecas, esas nas que vostede viña aquí no mes de novembro do ano 19. Teño grabado ese pleno. Señor Laje, son peores que la Marea, son peores, terrible. Es que non cumplen 50 e non sei cuantos días. Ainda non lle vin desde novembro
desde novembro do ano 19 que fixemos a reforma da contratación neste Concello, ainda non lle vin un solo recoñecemento, un gramo de xenerosidade, de coherencia mínima para recoñecer que cambiou completamente a forma de traballo cos provedores e que hoxe este Concello leva máis dun ano ininterrumpidamente pagando aos provedores por debaixo de 30 días, nunha media aproximada de 20 días. Por iso, cando se fan declaracións grandilocuentes, ao final un queda retratado. Pódolle poñer o seu vídeo todos os plenos. Non o vou a facer, remato, señora alcaldesa, non o vou a facer, señora Gallego, pero xa está ben de anunciar a apocalipses. Este goberno comete erros, como todos, pero ten a humildade de recoñecer cando non somos capaces de chegar moitas veces a tempo ao que nos gustaría. Pero tamén hai que ser capaces de recoñecer cando se cumple. E, por certo, en materia deportiva, sigolle preguntando, que fixeron vostedes nos campos da Torre en todos estes anos? Que fixeron diante das reivindicacións para que se homologaran os campos e se pudera practicar rugby? Que fixeron? Bla, bla, bla. Pero o que contan son os feitos. Os feitos hainos co goberno de Inés Rei. Vostedes, o que houbo con vostedes foron palabras, feitos ningún. Moitas grazas, señor Laje. Remata aquí o debate e imos proceder á votación dos asuntos 15 e 16 por separado. Votos a favor do asunto 15. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Votos a favor do asunto 16. Moitas grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Neste punto facemos un receso. Retomamos a sesión ás 12:30. Grazas.
Bo día de novo, retomamos o pleno. O seguinte asunto, número 17, se retira da orde do día en virtude do artigo 45.1 do regulamento e pasamos xa á parte non resolutiva, control e seguimento da xestión. Señor secretario. Parte non resolutiva, ter coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Local desde o número 21.803 de 3 de outubro ao número 23.823 de 28 de outubro e dos decretos da Alcaldía desde o número 7.328 do 1 de outubro ao número 8.242 do 28 de outubro. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Moitas grazas. Iniciamos o debate das mocións. Ten a palabra, en primeiro lugar, a concelleira non adscrita, señora Faraldo, coa primeira das súas mocións en defensa e apoio das reivindicacións feitas pola plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bueno, antes da pandemia da COVID-19, a atención primaria xa atravesaba unha profunda crise estrutural con déficit de profesionais, pola falta de adecuación dos cadros de persoal ás necesidades poboacionais, a non renovación de xubilacións, baixas e vacacións e as demoras e masificación na asistencia, como consecuencia dos recortes dos orzamentos aplicados polos sucesivos gobernos do Partido Popular. Na actualidade, os orzamentos na atención primaria supoñen apenas un 12% do orzamento sanitario total, que, evidentemente, insuficiente e urxente incrementalo. Durante a pandemia, en atención primaria, priorizouse a atención telefónica sobre a presencial, o que impediu o acceso dos pacientes aos centros sanitarios e reduciuse o aforo das salas de agarda, obrigando os pacientes a facer longas, en algúns casos, colas fora dos centros de saúde. Suspendeuse a realización de probas e controles de saúde periódicos, sobre todo en pacientes con patoloxías crónicas. Estas medidas, para evitar a transmisión, están tendo consecuencias negativas na calidade da atención que reciben as e os cidadáns, entre elas o atraso no diagnóstico de patoloxías moitas veces graves como as tumorais. Hoxe temos agardas de máis de 10 ou 12 días para recibir atención médica de forma telefónica nos centros de saúde, que poden chegar ata un mes para unha consulta presencial, o que non é comprendido pola cidadanía e orixina nela un sentimento de abandono e desprotección por parte do sistema sanitario público. Hai que recuperar a atención presencial e o acceso aos centros o antes posible para evitar un maior deterioro do propio sistema e empeorar os datos da saúde da poboación. As barreiras de acceso á atención primaria favorecen a privatización coa correspondente fuxida das persoas con maior capacidade económica aos seguros privados. Na actualidade, xa supón un 20% da poboación e, con isto, a desprotección das persoas con menos recursos e, en consecuencia, un aumento da inequidade. Dende o Círculo Podemos da Coruña, apoiamos a consideración feita pola plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia de que é urxente un cambio da política sanitaria da Xunta que poña en marcha medidas extraordinarias e urxentes polo que exixen aos Sergas e ao Goberno galego a recuperación da accesibilidade aos centros asistenciais, atención 100% presencial xa, incremento do cadro de persoal nos centros de saúde de Galicia e repoñer a xerencia da atención primaria que eliminaron como forma de organización específica da área e orzamento propio e non dependente do hospital de referencia. Polo exposto, propoñemos para a súa aprobación no Pleno da Corporación Municipal os seguintes acordos. 1. Que o Concello realice un comunicado institucional de apoio á manifestación convocada por SOS Sanidade Pública de Galicia, convocada para o domingo 14 de novembro ás 12 en Santiago de Compostela. Que esta Corporación Municipal poña a disposición da veciñanza autobuses gratuitos para quen queira asistir a dita manifestación, que poden ser xestionados a través da web do propio Concello, dándolle publicidade polos medios que teñamos a disposición. E que o Concello dea traslado aos Sergas e ao Goberno da Xunta de Galicia das medidas urxentes que demandan dende a plataforma SOS Sanidade Pública de Galicia para a recuperación da atención primaria e que son as xa ditas, recuperación da accesibilidade aos centros asistenciais con atención 100% presencial xa, incremento do cadro de persoal nos centros de saúde de Galicia e reposición da xerencia da atención primaria eliminada como forma de organización específica.
Grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o BNG, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Nesta moción, a concelleira Isabel Faraldo traslada as demandas da plataforma SOS Sanidade Pública, que agrupa distintas forzas políticas, sindicatos e organizacións sociosanitarias, entre elas o BNG. A pandemia evidenciou as feblezas do noso sistema sanitario despois de anos de continuos recortes, en un contexto no que era máis necesario que nunca afortalar o sistema sanitario. A resposta da Xunta está sendo a contraria, utilizar a pandemia como pretexto para seguir recortando a atención primaria. Podemos debatir sobre cifras, pero xa saben que hai un refrán que di que hai 3 tipos de mentiras: as pequenas mentiras, as grandes mentiras e as estatísticas. Sempre se poden retorcer as cifras para provocar lecturas enganosas, pero calquera usuario do noso sistema de saúde pode constatar o difícil que é conseguir unha cita presencial nun centro de saúde, ou como retrasos a hora de facer unha consulta, unha proba diagnóstica ou unha intervención cirúrxica son cada vez maiores. Un dos grandes anuncios do presidente da Xunta no debate sobre o estado da nación galega foi a creación da 8ª área sanitaria, a da telemedicina. En definitiva, avanzar nun modelo consistente en sustituir a atención presencial pola atención telefónica ou virtual. Isto é, pola non atención, porque unha enfermedade non pode ser diagnosticada nin tratada por teléfono. A Xunta xustifica os problemas de atención primaria na falta de médicos, como se isto non fose con ela, como se non revelase unha grave falla de planificación, e como se moito persoal sanitario non tivese migrado nos últimos anos ante a falla de oferta de emprego ou porque en Galiza as condicións de emprego eran enormemente precarias. E que propón a Xunta? Unha redistribución de tarefas na atención primaria na que sexan os farmacéuticos os que prescriben medicamentos e o persoal administrativo que clasifique a demanda asistencial. En definitiva, transferir responsabilidades a colectivos que non lles compete e transferir unha peor atención á cidadanía en vez de transferir máis recursos e reforzar a atención primaria. Están en trámite os orzamentos da Xunta e en sanidade o investimento se sigue concentrando nos centros hospitalarios, en vez de reforzar a atención primaria, cando reforzar a atención primaria é fundamental para previr e para reducir as necesidades de hospitalización. E cales son as consecuencias desta situación? Maior sobrecarga de traballo dos profesionais, sobrecarga tamén na atención telefónica, listas de espera de semanas, incluso para consulta telefónica, doentes crónicos descompensados ou doentes que non son diagnosticados nin tratados a tempo, até o punto de que hai expertos que estiman que se está producindo un incremento da mortalidade de até un 40% debido a enfermidades non relacionadas coa COVID. E hai outra consecuencia, a deterioración da imaxe da sanidade pública, que fai que cada vez máis xente recorra á sanidade privada e a suscribir seguros sanitarios, mentres a poboación con menos recursos está cada vez pior atendida. Gostaríanos pensar que non é isto precisamente o que se busca, que non estamos ante unha consecuencia planeada. Por todas estas razóns, o BNG vai votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas, alcaldesa. Moi bo día a todas e a todos. Non é a primeira vez que abordamos nesta sesión plenaria problemáticas das políticas sanitarias a nivel galego. De feito, xa na sesión plenaria anterior aprobamos co único voto en contra do Partido Popular unha moción a proposta da Marea Atlántica. Nesa mesma moción acordamos prácticamente o que, por suposto, tamén votaremos a favor hoxe, non? Que é apoiar nas súas demandas a plataforma So Sanidade Pública e a manifestación que teñen convocada para o día 14 de novembro en Santiago de Compostela. Tamén propoñíamos que o Goberno aproveite o Consello Local de Saúde para sacar unha declaración conxunta de todos os axentes sociais, políticos e sanitarios que a compoñen e, por suposto, a quen ten as competencias, neste caso que é a Xunta de Galicia, que incremente o orzamento e o seu compromiso político coa atención primaria. Por tanto, como xa dicía, imos a votar a favor desta moción. Que a atención primaria está na UCI, como dixen, xa o sabíamos, sabémolo todas e todos, sendo usuarias da sanidade pública, non? E os síntomas son evidentes, imos repasar algúns deles, aínda que xa se dixeron. Profesionais da atención primaria saturadas,
profesionais de atención primaria que están de baixa por depresión, prazas desas baixas que non se están cubrindo, contratos de novas profesionais que se incorporan precarios, por tanto, xuventude que está marchando ao estranxeiro escapando de contratos precarios. Pero hai tamén a garda de ata 7 días para ser atendida nunha cita telemática ou tamén dificultades para esa atención presencial. Hai tamén doentes que non están a ser atendidas correctamente por falta de tempo dos propios profesionais que teñen axendas inabarcables. Hai listas de agarda que non paran de incrementar tamén nas especialidades. Hai teléfonos que marca e marca e marca e nunca hai resposta neses teléfonos. Hai falta de garantías do cumprimento do artigo 43 da Constitución española que é o dereito á saúde. En resumo, hai unha problemática severa na atención primaria e moitísimos retos por sacar adiante. E ante un reto destas características, ante unha situación de colapso, a receta do Partido Popular estamos vendo que non teñen, basicamente propoñen unha reforma reorganizativa que é o chamado Plan Bengoa e propoñen, acabamos de ver nos orzamentos, nada máis e nada menos que diminuir o investimento en atención primaria. Diminuir o investimento en atención primaria. Entenderó que sí, que fan máis hospitales, máis ladrillo e o que queiran. Pero o investimento en atención primaria, cando as expertas nos están a dicir que ten que estar no 25% nestes orzamentos da Xunta de Galicia, diminúe. E, ademais, cando os seus propios responsables do Servizo Sanitario Galego teñen oportunidade de explicar cales son as solucións ante este problemón que nos afecta nas nosas vidas cotiás, o que din, basicamente, é que non teñen ninguna proposta de solución. Non o digo eu, voulles dicir cales son as palabras de Julio Flores, que é o responsable do Sergas. Julio Flores aí ben pouquiño sinalaba. A respecto da reforma da atención primaria, non será para mañana, ni para el año, ni para dentro de 2 ou 3. É dicir, non se están tomando en serio este problema e nos parece que é absolutamente unha actitude irresponsable e que ten, dende logo, consecuencias graves, nada máis e nada menos que nas vidas de moitísimas persoas. Xa vou ir rematando, só quero lembrarlles que esta situación non a tomen a broma, que non nos saquen, como dicía o compañeiro do BNG, estatísticas, ni nos maren con datos, porque isto se vive no día a día. Estamos chegando até tal punto que acaban de denunciar a Xunta de Galicia pola vía penal os médicos de Pontevedra ante a inacción dun goberno que non está sendo capaz de responder a un absoluto reto que temos na Xunta de Galicia e que temos a sociedade galega. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Turno para o Partido Popular. Señora Gutiérrez. Gracias, señora Rey. En primer lugar, buenas tardes a todas las personas presentes, a los compañeros que están aquí y a todas las personas que nos siguen telemáticamente. Señora Faraldo, que la sanidad vive un momento de crisis importante no es un descubrimiento que se haga desde Podemos. Ni siquiera su defensa a ultranza de las medidas que las administraciones públicas deben tomar tiene el calado suficiente, y no lo tiene por 2 motivos. Uno, porque formando su grupo parte del Gobierno, no parecen ustedes tan activos en sus propuestas y en sus demandas como debieran en el foro que corresponde. Y segundo, porque ustedes tienen la obligación de conocer los modelos sanitarios, de proponer mejoras que se ajusten al contexto y a las posibilidades de cada momento. Así, por ejemplo, deberían conocer que el presupuesto de la Xunta para el 2022 destina 270 millones de euros más para sanidad, y que permitirá dotar de 1.330 plazas más de profesionales en el ámbito sanitario de Galicia. Señora Faraldo, en este pleno usted tiene ciertas obligaciones en cuanto a la interpretación de los datos, de las que usted y su grupo político prescinden constantemente, inclinándose hacia un populismo malentendido con el objeto de recabar el voto fácil, aunque por el camino que van no van a recabar ni el fácil ni el difícil, como podemos ver en el Parlamento, donde prácticamente han desaparecido. Volviendo al tema que nos ocupa, el último barómetro sanitario publicado y elaborado por el CIS, y digo por el CIS, la sanidad pública gallega es considerablemente superior a la media de la española. Es más, entre los aspectos que se valoran está la atención primaria en esta comunidad, que es la mejor valorada de España. Efectivamente, se identifica el problema principal en la falta de médicos, un problema que es de ámbito nacional, por lo que entiendo
que es el Gobierno central, con quien comparten con el PSOE y al que el BNG apoya, el foco de su reclamación, y a quien debe exigir ese mucho trabajo que todavía queda por hacer para solucionarlo. En cuanto a la Xunta, le informo que lleva tiempo solicitando una convocatoria extraordinaria para los MIR de atención primaria, así como la creación de una especialidad de medicina de emergencia y urgencia, obviamente sin respuesta de Gobierno, por lo que todos le agradeceríamos que pida un receso en el Pleno y llame a la señora Yolanda Díaz para una contestación ágil y efectiva, si es que es posible. La Xunta está trabajando en la reforma de la atención primaria, abordando este tema en el marco del Consello Técnico y de 15 comisiones creadas a tal efecto, con la aplicación de las carteras de servicios en el último trimestre del año, la incorporación de nuevas categorías, la creación de la Dirección Xeral de Planificación y Reformas Sanitarias y la puesta en funcionamiento de 14 planes locales de salud. En cuanto a las listas de espera, efectivamente todos conocemos que son largas, pero le informo que los datos del primer semestre del 2021 arrojan una mejora considerable, a pesar de la pandemia. La espera media para intervenciones quirúrgicas ha bajado en 30 días, en un año. Y baja también la atención de las patologías más graves en 4,4 días. Finalmente, en cuanto a las infraestructuras, estamos en un proceso de modernización en todas las áreas sanitarias, lo cual supone la intervención en 51 centros de salud, incluido el de Santa Lucía, en el que se invertirán prácticamente 2 millones de euros a pesar del bloqueo de la marea para el desarrollo de este proyecto y en el que también se incluirá en este presupuesto la reforma del de Culleredo. Y lo más importante para nuestros vecinos, la ampliación del CHUAC, que duplicará la superficie actual, integrará servicios nuevos y otros dispersos en otros centros, incrementará en un 15% las camas, en un 30% los quirófanos y en un 100% los puestos de urgencias. Más de 400 millones de euros para el Hospital del Futuro. Señora Faraldo, una cosa es predicar y otra dar trigo. Quizá el trigo de la Xunta no sea de su agrado, pero como vemos, en cada elección autonómica cada vez es más del agrado de los gallegos. Y es además un avance innegable en la capacidad sanitaria de la comunidad autónoma y un cumplimiento de los compromisos que muchos reconocen. Ahora solo queda esperar que su grupo predique con el ejemplo, allí donde pueda y deba hacerlo. Llame a Yolanda Díaz, por favor, para la convocatoria del MIR extraordinario y de atención primaria y pida el receso si es que lo necesita. Lo esperamos. Gracias. Moitas grazas, señora Gutiérrez. Fecha o debate polo Grupo Socialista, señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primer lugar, manifestar el apoyo del Grupo Municipal Socialista a esta moción que recoge, lógicamente, las demandas que efectúa una plataforma como Sanidad Pública. Nada que decir acerca de la exposición de motivos. Fundamentalmente aparece recogida todo lo que son las demandas de esta plataforma y no hay nada más que ir a la web y a la hemeroteca para ver cuáles han sido las demandas de los profesionales de la atención sanitaria. A mí me sorprende la intervención del Partido Popular porque siempre con el tema sanitario y con el tema presupuestario podemos maquillar, pero la realidad es la realidad. Llevamos 10 años escuchando las críticas incesantes del sector médico y del sector sanitario en esta comunidad. Por lo tanto, algo tendrán ustedes que decir. No estará todo politizado, no estarán solamente determinados sindicatos o determinados partidos políticos enfrente. Tenemos también las quejas de los usuarios. Nosotros somos usuarios en mayor o menor medida de la atención primaria y sabemos cómo funcionan las listas de espera y algo tendrán ustedes que determinar. Aplaudimos, por supuesto, que hagan nuevas infraestructuras, pero hay que abordar el tema de la atención primaria y dejar de echar balones fuera. Hablamos, efectivamente, en el pleno anterior, en una moción que presentaba Marea Atlántica, de la situación de la atención primaria y hoy volvemos a decir lo mismo. Yo no sé si me voy a repetir o no, pero luego la situación no ha cambiado. Ustedes aluden a que el problema que tiene la atención primaria es la falta de profesionales en atención primaria, pero ¿ustedes hacen algún tipo de valoración acerca de cuántos MIR quedan en atención primaria en Galicia? ¿O por qué en otras comunidades no estamos hablando de los mismos porcentajes? Ustedes, que en el año 2019 hicieron ese documento por una atención primaria, creo que se llama algo así como vertebradora integradora, donde establece una serie de diagnósticos desde el 2019 y con una pandemia por el medio, ¿se ha avanzado algo en lo que es la detección de los problemas que tiene la atención primaria? Decía el señor Jorquera, y lleva razón,
que se trata de eludir responsabilidad cuando se pretende que sean los farmacéuticos los que prescriban o que sean los administrativos los que decidan si una petición de atención tiene que ser para un médico, tiene que ser para una enfermera, tiene que ser para una matrona. Hombre, es que no solamente será la organización interna, es que a lo mejor todo deriva de la falta de profesionales. Hablamos de las listas de espera. Sabemos todos cómo funciona el cómputo de las listas de espera para determinadas intervenciones quirúrgicas. A usted la llaman, si usted no quiere intervenirse por la razón que sea en un hospital privado, desaparece usted de la lista de espera. Y efectivamente, la atención primaria no puede ser telefónica, no puede ser que un año y medio después, todos sabemos evidentemente que el COVID arrasó con todo, pero la gente se sigue muriendo de cáncer, la gente sigue teniendo enfermedades neurodegenerativas, la gente sigue teniendo patologías que son graves y que tienen que ser diagnosticadas en tiempo y en forma. Y la forma no es la atención de carácter telefónico, ni desde luego no invertir en lo que tiene que ser la atención primaria, como lo que han dicho siempre los partidos políticos que han gobernado esta comunidad, fundamentalmente el Partido Popular, que es el que lleva gobernando más años. La atención primaria tiene que ser el elemento canalizador y sobre el que se sustente todo el sistema sanitario. Pues pongan ustedes de su parte, inviertan, que para eso tienen ahí a la puerta los presupuestos y, desde luego, afronten la situación como la que tienen que afrontar y dejen de echar balones fuera al Gobierno del Estado. Ustedes miren cómo se han incrementado las plazas de MIR desde que gobierna el Partido Socialista en España. Ustedes pueden cotejar los datos, no solamente los del CIS. Vaya usted a los datos de los presupuestos, tanto en Galicia como en el Estado, para ver efectivamente cómo ha ido evolucionando. Y por otra parte, bueno, simplemente manifestar nuestro apoyo a la plataforma y a las reivindicaciones que creo que son las nuestras y que son justas. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Non constan enmendas a esta moción, da que la imos proceder á votación. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Ben, pois queda aprobada. Segunda moción da concelleira non adscrita para a facilitación de información á plataforma de afectados da ampliación do CHOAC. Señora Faraldo. Pois toda a información que está tendo en este momento tanto a veciñanza afectada como os profesionais e as persoas usuarias de ampliación de OCHOAC está sendo a través da prensa. Lembrar ademais neste punto que no mes de abril rexistramos desde Podemos Coruña unha moción solicitando a aprobación neste pleno para instar ao presidente da Xunta de Galicia, al señor Alberto Núñez Feijóo, que desde a Consellería de Sanidade ou desde o Sergas se organice un encontro coa plataforma de afectados pola ampliación do CHOAC, así como con representantes da veciñanza da zona, para recoller as inquedanzas, demandas e preocupacións con ánimo de telas presentes a fin de causar o menor impacto lesivo. Moción, ademais, que foi aprobada por unanimidade. Pois neste punto tamén poñer de relieve que a día de hoxe non tuvo lugar nin ese encontro nin ningún con representantes do Goberno autonómico nin de outras administracións, sendo, insisto, a única fonte de información as noticias que van aparecendo na prensa. Neste punto, xa quero adiantar que aceptarei a emenda de sustitución proposta polo PSOE, porque non fai máis que ampliar e, por tanto, mellorar a propia moción e, pola nosa parte, como non pode ser de outra maneira, encantadas. Bueno, vémonos na obriga, ademais, de resaltar neste punto que a obriga das administracións con respecto ao cumprimento da Lei de Transparencia, Acceso á Información Pública e ao Bo Goberno, que recolle todo un articulado con respecto ao dereito de todas as persoas a coñecer os actos da Administración, o que, ademais, non é senón o desenvolvemento dun dereito constitucional recollido no artigo 105 da Carta Magna, que protexe o dereito da cidadanía a ter acceso aos arquivos e rexistros administrativos, así como a obriga das administracións de dar audiencia aos e ás cidadáns no procedemento das disposicións administrativas que lles afecten. Así as cousas, elevábamos a este pleno
unha moción con uns acordos que agora quedarían, despois de aceptar a emenda de sustitución da seguinte maneira. Instar a Xunta de Galicia a informar a representación da veciñanza da contorna do Chac sobre os avances na definición dos proxectos para a ampliación do complexo hospitalario, de xeito que esta representación poida expoñer as súas inquedanzas, demandas e preocupacións, como xa decíamos e quedou aprobado na outra moción. Instar ao Goberno municipal a trasladar toda a documentación posible relativa ás actuacións que se van a cometer para a ampliación do CHOAC, comprometéndose a intentar conseguila oficialmente en caso de non dispoñer dela, e instar a alcaldesa a recibir a plataforma de afectados pola ampliación do CHOAC, a representantes da veciñanza da zona, así como os lexítimos representantes do personal do CHOAC a través de algún representante da Xunta de Persoal, facilitándoles nese acto a información requerida no segundo punto. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para o Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Dado que nesta moción, aínda que sexa colateralmente, volvemos falar de sanidade, e dado que hoxe se debaten mocións sobre os investimentos da Xunta e do Estado na Coruña, e vou lembrar que nos orzamentos da Xunta, despois de que se nos vendese o novo UAC como un investimento histórico, tan só se contempla unha partida de 9 millóns. Unha partida que, no mellor dos casos, só servirá para completar o plan director do actual hospital. Por iso, frente ao que algúns denominaron Hospital Espello, nos temos falado de Hospital Cortina de Fume, porque mentre se anuncia bombo e platillo un macrohospital, sen que ademais ese anuncio vai acompañado das asignacións orzamentarias necesarias, a Xunta segue recortando na asistencia primaria. Con todo, o BNG non se opón en absoluto ao novo UAC. O que se opón é que a sanidade pública siga sufrindo recortes mentre se nos venden maquetas. E reclamamos diálogo e transparencia. Seguimos pensando que hai que completar o proceso de reforma e acondicionamento do actual hospital antes de acometer novas ampliacións. E hai que estudar alternativas de ampliación que eviten ou minimicen o seu impacto. Por exemplo, ampliando o hospital cara ao Parque de Irís, edificando sobre o actual parking e soterrando o aparcamento. Pero, sobre todo, pensamos que a veciñanza ten dereito a estar informada e ten dereito a ser escoitada. Por todas estas razóns, imos votar a favor desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a Marea Atlántica, señor Lema. Ben, moi bo día. Un saúdo tamén para os compañeros de Alcoa que se manifestan como cada xoves en defensa da continuidade da empresa e dos seus postos de traballo, por tanto. Ben, esta moción que imos apoiar, por suposto, coa súa modificación en vía enmenda, de alguna maneira estamos ante as consecuencias dunha tramitación apresurada dun expediente complexo, dun expediente que contempla o maior investimento da Xunta de Galicia nas últimas décadas da nosa cidade. Entón, se facemos un pouco de memoria, podemos lembrar que este convenio foi suscrito con 24 horas de tempo para que a oposición e o resto dos membros deste pleno puidéramos estudalo en profundidade. Por suposto, non houve tampouco trámites de audiencia á veciñanza, non se procurou un consenso, non houve, digamos, todo aquilo que correspondería a facer un expediente desta complexidade que foi aprobado, insistimos, pois parece que faise evidente con exceso de premura que agora estamos ante as súas consecuencias, porque ainda que pidamos agora que exista un trámite de audiencia a posteriori dos feitos coa veciñanza interesada, o lóxico é que este consenso, esta exposición pública e este diálogo social tivese lugar antes da aprobación do expediente. Compre lembrar a este respecto que a Marea Atlántica presentou no seu día un voto particular ao ditame da comisión correspondente no que solicitaba, ademais, desta cuestión que hoxe se pide nesta moción de que exista acceso a información, transparencia, diálogo, a procura do consenso, solicitaba tamén, por exemplo, que a ampliación se fixese preferentemente cara ao aparcadoiro, para que tivese a menor afección posible ás vivendas das persoas que ali están, que ali viven. Esta
por suposto, o voto particular foi rexeitado, tamén contemplaba o mesmo voto particular que o Concello tivese a menor carga posible nos gastos que son os destinados ás expropiacións e tamén esta segunda parte, que corresponde unha lousa para as arcas municipais, tamén foi rexeitada. Naquel momento parecía que era unha cuestión de todo ou nada, que había que tirar para adiante, que había que facer as cousas xa, e agora estamos ante as consecuencias de unha obra dunha enorme envergadura que non contempla non só a necesaria interlocución social, senón cuestións moi relevantes, como son, por exemplo, tamén a das vías de acceso, que tampouco están suficientemente resoltas e que naquel voto particular da Marea Atlántica tamén se puña de relevo esa necesidade tamén de consensuar cales serían as vías de acceso, tendo en conta tamén o impacto que a futura construcción da cidade das TIC vai ter no que se refire ao tráfico nesa zona. Todo isto que a Marea Atlántica propuso no seu momento foi, por suposto, rexeitado co voto mayoritario do Partido Socialista e do Partido Popular. Creo que estamos hoxe ante as consecuencias daquela forma apresurada de acometer esta obra desta envergadura, que unha parte relevante de veciñanza non sabe aínda que vai suceder no lugar onde eles viven, o cal é algo previsible, porque cando as cousas se fan así, tenden a acabar suscitando estas sospeitas, ou estas controversias, ou estas posicións contrarias. Ainda así, como xa comezamos dicindo, imos apoiar a moción coa emenda incorporada. Nada máis e grazas. Moitas grazas, señor Lema. Turno para o Partido Popular, señor Deus. Grazas, señora alcaldesa, e saludos a todos os compañeiros e todos os veciños e veciñas que nos siguen e ao funcionariado que está seguindo este pleno. Non é a primeira vez, señora Falaldo, que vostede trae a este pleno algún tema relacionado con este asunto, un tema vital para a cidade e a súa área sanitaria, como é a construción do novo Choac. No pleno do 8 de abril deste ano, vostede, na súa moción, facía un totum revolutum, desacreditando tanto os investimentos realizados ata a data no complexo hospitalario como a decisión de manter a localización do novo hospital no lugar existente, onde nos últimos anos investíronse máis de 100 millóns de euros. Non quero caer na demagoxia desa moción e centrarme no que agora presenta neste pleno. Señora Falaldo, creo que a estas alturas é indiscutible, e ademais compartimos a maioría, que unha infraestructura de importancia do hospital universitario debe estar situado no noso termo municipal. Digo para mostrar o noso desacordo coaquelas voces que aínda se escoitan que apoiarían o seu traslado a outras localizacións fora da nosa cidade. Como vostede sabe, un investimento de máis de 430 millóns de euros na cidade, o maior investimento que unha administración realizou, non pode ser froito dunha improvisación, implicándose en tal decisión tanto técnicos que valoraron outras solucións como personal sanitario que desde o primer momento participou na toma desas decisións, concluindo que a localización máis idónea é onde está situado o actual hospital. Como xa coñece, o día 1 de febreiro do presente ano asinouse cun certo atraso o convenio entre a Xunta e o Concello da Coruña co obxecto de coordinarse e levar a cabo esta importante infraestructura. Nestes momentos, como debería de saber, xa se realizou a contratación do equipo técnico encargado de redactar todos os proxectos e tramitacións urbanísticas necesarias para realizar a execución do novo hospital. Para a primeira fase deses traballos estímase un plazo de 24 meses, incluindo a tramitación ambiental e urbanística. Por iso, é fundamental a coordinación entre as dúas administracións implicadas para realizar un traballo conxunto e que non se produzcan atrasos importantes no plan previsto. E digo isto porque se iniciou por parte da Xunta a redacción dos proxectos no prazo estimado, é preciso que o Concello póñase a traballar para realizar as tramitacións que ten encomendadas, entre elas a infraestructura viaria, as redes urbanas e o capítulo de expropiacións. No referente a este último punto, deben consignarse no orzamento municipal unha cantidade que se estima en 12 millóns de euros. Nestes momentos a Xunta, nos orzamentos para o ano que ven, comprometeu a cantidade de 472 millóns de euros para os próximos 3 anos, só en 3 obras clave para a cidade: o novo Choac, a intermodal e a fachada marítima. A vista está o compromiso da Xunta. Señor Lema, os votos particulares seus xa os conocemos no mandato anterior. Foi a parálise de todas estas infraestructuras e a parálise sanitaria, que sufrín en primer término por os atrancos que vostedes puxeron co Centro de Saúde de Santa Lucía.
Sen dúbida, a construción desta infraestructura sanitaria é a maior investimento na cidade nos últimos 50 anos. En números, o novo CHOAC contará con 225.000 metros cuadrados construídos. Aumentará o número de camas en máis dun 18% hasta as 1.543 plazas. Duplicará o número de salas e puntos de urxencia hasta os 411 postos, 225 máis que agora, e terá un 50% máis de consultas. Nin que dicir ten que, ademais dunha cuestión de superficie de melloras na atención, o novo CHOAC preparará a sanidade pública da Coruña para o futuro inmediato, con unha poboación basicamente envellecida. Toda actuación desta envergadura leva aparellada tamén unha serie de afeccións ás particulares. Neste caso, aplícase o principio de interese xeral, que debe prevalecer sobre os lexítimos intereses particulares. Seguramente, na formulación deste tipo de actuacións, sexa un dos aspectos máis delicados a resolver, e nós tamén o cremos. Como antes dixenlle, están a darse os primeiros pasos entre a Xunta e o Concello para delimitar o alcance desas afeccións a particulares que se verán no desenvolvemento do proxecto. Somos coñecedores que nos próximos días reunirase unha representación dos veciños afectados co delegado da Xunta na cidade, uns encontros que, sin dúbida, se seguirán producindo. Por lo que respecta ao noso grupo municipal, sempre manifestamos a nosa disposición ao diálogo con todos e trasladamos en máis dunha ocasión a nosa preocupación para que a intervención realícese na medida do posible coas mínimas afeccións a propiedades particulares. Por esa razón, xa íbamos a apoiar a súa moción e se incorpora tamén a emenda do Partido Socialista, pois vamos a seguir apoiando tamén esa moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Turno para o señor Díaz Villoslada. Sí, gracias, señora alcaldesa. Ben, a mí sí que me gustaría, señores do Partido Popular, que cando se fala do hospital e cando se fala da atención primaria na Coruña e na nosa área sanitaria e en toda Galicia se manteña un mesmo posicionamento de aposta clara polo sistema sanitario público de Galicia, porque sí que podemos concordar na necesidade dunha mellora sustancial do hospital da nosa área sanitaria, ademais, para a nosa cidade, pero veñen de votar en contra das reivindicacións en materia dunha mellora da atención primaria en termos de atención presencial, de cadros de persoal dos centros de saúde ou de recuperación das xerencias de atención primaria. Entón, este doble discurso, moitas veces hospitalcentrista no ámbito do sistema sanitario, eu creo que é un problema de cara ao futuro do sistema sanitario en Galicia. Por iso, me gustaría que en ese sentido houbera unha política sanitaria pública da Xunta de Galicia máis completa, sobre todo desde a perspectiva da prevención da saúde. Nós, como saben, e como tivemos en moitas ocasións con motivo dos debates sobre a necesaria ampliación do CHOAC, apoiamos desde un primeiro momento a ubicación actual, apoiamos desde un primeiro momento que fora na cidade esa ubicación actual, porque había propostas que formulaban incluso alternativas fora da cidade, o que non podemos compartir. Apoiamos desde un primeiro momento, de aí a cesión de parcela, a potenciación do INIBIC e apoiamos, por suposto, como non podía ser de outra forma, a necesaria ampliación sustancial do Hospital da Coruña como hospital de referencia e atractivo de nivel de alta cualificación. E de aí que a alcaldesa da Coruña, coa Xunta de Galicia, suscribise o 1 de febreiro deste ano ese importante convenio marco para levar adiante esta fundamental infraestructura sanitaria para a área sanitaria da Coruña, para a cidade da Coruña e tamén para o conxunto da poboación de Galicia. Sí que, lóxicamente, concordamos coa posición que presenta a concelleira señora Faraldo respecto de a necesidade de que os veciños, as veciñas do ámbito do CHOAC e a plataforma e outros representantes de colectivos directamente vinculados ao hospital reciban información dos procesos de elaboración dos proxectos técnicos, dos proxectos constructivos, dos proxectos expropiatorios e dos proxectos que afectan ao conxunto dos viarios. A min o que sí que me chamaba a atención, de aí a nosa emenda, é que esas cuestións que son de competencia xunta da Galicia se lle reclamasen únicamente ao Concello. Por iso, de aí que nos, como primeiro punto de reivindicación nesta moción, veíamos absolutamente necesario que a quen se lle dirixa
petición primeiro se esa Xunta de Galicia e logo, por suposto, nosa información de que vayamos dispoñendo se poñerá encima da mesa para ese maior coñecemento e manter as reunións que se considere necesario manter coas plataformas das persoas afectadas, que non sería a primeira porque lle lembramos que foron varias veces as que incluso a propia alcaldesa se reuniu con este concelleiro coas plataformas veciñais. De aí a nosa emenda e, polo tanto, se se incorpora, se transacciona a moción que presentan, eu creo que quedará bastante máis completa. Eu sí que teño que recordar, sin presuizo do anuncio que nos acaba de facer o señor Deus, que fora naquela reunión do 27, que a teño aquí marcada, do 27 de febreiro de 2020, na que este concelleiro, con representantes da Xunta de Galicia, tanto da Consellería de Sanidade como do Sergas, como da Axencia Galega de Infraestructuras, nos reuníramos en Monelos, na sede da Xunta de Delegación Territorial, coas plataformas veciñais e ali, efectivamente, a Xunta de Galicia asumira o compromiso de facilitar a información unha vez que o equipo redactor dos servicios técnicos este avanzando na definición dos proxectos. E para rematar, indicar que nós sí que nos diriximos efectivamente á Xunta de Galicia solicitándolle a información que o equipo redactor pode ir preparando tanto en materia de delimitación das actuacións do proxecto de interés autonómico, a delimitación das superficies que podan estar afectadas de titularidade privada, a definición dos puntos de acceso á rede arterial metropolitana de titularidade estatal, a definición dos puntos de conexión coa trama viaria urbana de titularidade municipal, a afección aos itinerarios de conexión das redes de carréis bici urbano e interurbano, os itinerarios de conexión con zonas verdes e corredores peonís e, por suposto, todos os puntos de conexión que se precisen por parte da nova infraestructura hospitalaria cos diferentes servicios de abastecemento, de saneamento, de suministro de gas, de enerxía eléctrica, etc. En ese sentido, nos confiamos, e así nos ten respondido a Xunta de Galicia, en que a medida que o equipo redactor adxudicatarios dos actuais traballos vai avanzando nos diferentes proxectos técnicos, se senten cos técnicos municipais, tanto de infraestructuras como de urbanismo, para ir coñecendo os avances que se dan en este proxecto e as cuestións que, desde o Concello, técnicamente se podan apuntar. Esa información, evidentemente, en canto se xa disponible, pois se poderá poñer en coñecemento, analizar coas plataformas ou cos veciños e veciñas máis afectados directamente pola ampliación desta, insisto, fundamental ampliación do Hospital da Coruña. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Incorporada a emenda do Partido Socialista á moción, xa imos votar o texto completo coa emenda incorporada. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Remata aquí o turno de mocións da concelleira non escrita. Pasamos xa ás presentadas polo Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego. A primeira delas é sobre a retirada de honras e distincións a Sergio Peñamaría de Llano e a retirada da simboloxía franquista no Concello da Coruña. Consta unha emenda de substitución do Grupo Municipal Socialista. Señor Jorquera, ten vostede a palabra. Grazas. Eu era sempre a primeira en erguerme. Estaba lavándome cando abro a porta e vexo todo rodeado pola lesión, co seu capitán ao fronte, Sergio Peñamaría de Llano. Entrou cun pau na man e preguntou: "Onde están teus pais?" "Na cama." Entrou, foi ao cuarto dos meus pais e comezou a mallar neles co pau. "Puta, coño, onde están os teus fillos?" dicíalle a miña nai. Así comeza o relato de Chelo sobre os feitos acontecidos o 18 de outubro de 1939 en Soulecín, unha aldea do Barco. Instantes despois, os seus dous pais foron asasinados e, segundo testemunhas dos veciños, o propio Peñamaría de Llano deulles o tiro de gracia. Días despois, ese mesmo grupo da lesión, comandado por Peñamaría, asasinaba na aldea do Val, en Rubiá, a Concepción Fernández Cadórniga e a súa filla Remedios, pendurándoas dunha cerdeira e obrigando a paus os veciños a contemplar o crime, incluída unha filla pequena de Remedios. No pleno do 7 de novembro de 2019, o Grupo Municipal do BNG preguntou ao Goberno Municipal se a alcaldesa ia iniciar o procedemento para a revocación das distintas honras e distincións das que goza don Sergio Peñamaría de Llano, alcalde da Coruña entre 1959 e 1963. E a nosa intervención empezaba co mesmo relato dos feitos que veño de facer.
Sergio Peñamaría de Llano foi un dos oficiais ao mando do primeiro terzo da terceira bandeira da Lexión, responsável da represión en Valdeorras. Como tenente ao mando da Lexión, a súa actuación foi salvaxe e inhumana, tal e como acreditan numerosas testemunhas recollidas en traballos de recoñecidos historiadores. Posteriormente integrouse no corpo xurídico militar e participou como fiscal militar en consellos de guerra sumarísimos como celebrado o 31 de xullo de 1947 contra dirixentes do PC. Os detidos foron sometidos a brutais torturas, 3 deles foron condenados a morte e outros a duras penas de cárcere, respondendo á solicitude do fiscal, o señor Sergio Peñamaría de Llano. Na súa etapa como alcalde da Coruña, un dos seus grandes méritos foi xogar un papel fundamental para que os Franco se apropiasen da Casa Cornide. Ben, a Lei da Memoria Histórica sinala no seu artigo 15 que as administracións públicas, no exercicio das súas competencias, tomarán as medidas oportunas para a retirada de escudos, insignias, placas e outros obxectos ou mencións conmemorativas de exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar, da guerra civil e da represión da ditadura. E segundo a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, na Coruña fican 108 símbolos franquistas sen retirar. Con esta iniciativa queremos acabar cunha afrenta moral e cunha anomalía, instando a que se revoquen as honras e distincións das que goza o señor Sergio Peñamaría de Llano. Así, ademais, o solicita por unanimidade o Concello do Barco, pois manter estas honras e distincións atenta contra a dignidade da súa veciñanza e contra a reparación moral a que teñen dereito as vítimas dos seus actos. Con esta iniciativa propoñemos que se dean pasos decididos para retirar a simboloxía franquista que aínda existe na nosa cidade. E con tal fin propoñemos tamén instar o Goberno local a convocar o Consello da Memoria Democrática, acabando coa anomalía de que non sexa convocado dende novembro de 2019. Vai xa para 2 anos. Unha sociedade democrática non pode ter como fillos predilectos a significados franquistas, nin pode manter as rúas de alcaldes da ditadura, e moito menos se foron partícipes directos de episodios de represión brutal como os antes descritos. Por esta razón, solicitamos o voto favorable a esta moción, ao tempo que informo que non podemos aceptar a emenda do Grupo Socialista, basicamente por 2 motivos. Primeiro, porque pretende suprimir o punto fundamental desta moción, que é instar a revocación das diversas honras e distincións das que goza o Sergio Peñamaría de Llano. E segundo, porque o resto son, dende o noso punto de vista, manobras de dilación. E xa está ben de manobras de dilación, como por poñer un exemplo, seguir agardando a presentar a demanda para recuperar a Casa Cornide. Por lo tanto, non podemos aceptar a emenda e mantemos a moción nos termos orixinais. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para a concelleira non adscrita, señora Faraldo. Grazas, alcaldesa. Un dos rogos que esta concelleira trae hoxe a este pleno é un dos rogos que periódicamente traigo sin obter moito éxito na petición, que se convoque a mesa de honras e distincións para o tratamento destes asuntos que neste eido vanse acumulando. Nos lembra a moción do BNG que a Lei da Memoria Histórica nos exixe tomar as medidas oportunas para a retirada de exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar, da guerra civil ou da represión da ditadura. Unha das primeiras mocións que truxen a este pleno foi precisamente en cumprimento con esa lei, solicitar a retirada do Roeiro coruñés de nomes non dignos de ser homenaxeados pola súa participación dunha maneira ou doutra na sublevación e na represión contra o pobo. 108 símbolos franquistas seguen homenaxeando hoxe nas nosas rúas edificios, monumentos, escudos e retratos a unha época que só serviría para ser estudada co fin de non repetila, de que cause o estupor que a calqueira demócrata cun mínimo sentido da dignidade teñe que causar. Hoxe, escoitando os testimonios do señor Jorquera, xa sentimos parte deles. Esa moción acabou nunha emenda de sustitución do PSOE que votaba basicamente o balón fora, pasándollo directamente ao Goberno de España, cambiando a pretendida acción de sacar do Roeiro coruñés os nomes destes persoaxes por unha batería de medidas que alonxaban esta pretensión da moción. Así as cousas, volve o Concello de Valdeorras, do Barco de Valdeorras, a sacarnos as cores, instando outra vez
a retirada da nomenclatura coruñesa do nome de don Sergio Peñamaría de Llano. A actuación de don Sergio Peñamaría de Llano na comarca de Valdeorras como tenente ao mando do primeiro tercio da terceira brigada da Lexión está perfectamente documentada por fontes orais e veciños da comarca, por historiadores como Aurora Marco, Félix Yáñez, Gurriarán, Luís Lamela e un longo, etc. A efecto tamén a prácticas que en democracia non teñen outro nome que moitos dos recoñecidos no Código Penal. Totalmente a favor da solicitude do Barco de Valdeorras e desta moción. Moitas grazas, señora Faraldo. Turno para a Marea Atlántica, señor Martínez. Sí, grazas, señora Rei. Penso que co testemunho que reproducía o señor Jorquera na súa intervención, tan estarrecedor como elocuente, abondaría para xustificar o voto a favor desta iniciativa. Nos imos apoiar esta moción, non só por ese testemunho e outros que do mesmo teor, senón porque pensamos que está acreditada a participación de Peñamaría de Llano na represión e tamén, máis recentemente, grazas ao traballo excelente de varios historiadores, tamén noutra dimensión do franquismo, que era a do espolio. Refírome á trama organizada arredor da Casa Cornide. Por esas más razóns nos sorprende e non podemos apoiar a emenda do Partido Socialista. Seguro que non é así, logo terán ocasión de explicárnoslo, pero calquera diría a primeira vista que é un xeito de darlle unha patada para diante a unha proposta que é non un expediente para a Comisión de Honra, senón unha moción, é dicir, unha iniciativa política que se vai traducir no mellor dos casos nunha manifestación de vontade política desta corporación para abordar o que aí se recolle. Nesta cidade imos tarde e mal con memoria histórica. Creo que cada quen poderá reivindicar o traballo feito, pero o certo é que non diría unha suma cero, pero o resultado é negativo. Imos tarde e mal. Sempre o dicimos, se a Marea Atlántica tivo ou puido retirar a Millán Astrai dunha praza que está a menos de 50 metros deste concello, non é só un mérito da Marea Atlántica, é que é unha evidencia de que até antes donte esta cidade mantiña intactos símbolos e homenaxes aos fascistas, aos golpistas, os asasinos do 36. O mesmo podo decir da retirada que fixemos dos retratos dos alcaldes que participaron no asasinato de Suárez Ferrín, o mesmo podería decir da creación do Consello da Memoria, ou mesmo de algo anecdótico, pero que hoxe ven ao caso, e é que até que nós chegamos ao goberno, o calendario municipal, do que se imprimen miles de exemplares cada ano, levaba unha frase que se lle atribúe popularmente a Peñamaría de Llano. Así de tarde e así de mal imos sobre todo, pero imos nesta cidade con asuntos da memoria histórica. Ademais de dicir isto, creo que hai que poñerlle remedio, e para iso hai que facer máis. Sabe o concelleiro de Memoria Histórica que son un habitual das actividades que organiza. Aproveito, por certo, para agradecerlle públicamente o recoñecemento que fixo non hai moito nun coloquio na Casa Cornide as políticas de memoria que fixo o Goberno da Marea Atlántica, co alcalde Xulio Ferreiro e o concelleiro José Manuel Sande a cabeza. Somos, e o sabe tamén, hoxe, os seus principais valedores nas negociacións orzamentarias. No único orzamento que conseguimos aprobar neste mandato, no que participou a Marea Atlántica moi activamente, foi o último por decisión do Goberno, como xa tive ocasión de explicar antes, fomos tamén os principais valedores da nova área de memoria histórica, non só pedimos que se dotase de fondos, senón tamén de persoal, pero tamén exiximos unha cousa. Exiximos que naquel momento, estamos falando de finais de 2019, se abordase un plan, que ese compromiso que nos conseguimos arrancarlle ao Goberno dunha dotación que se incrementaría progresivamente para a área de memoria histórica, compromiso tamén de dotala de persoal propio,
tivese un horizonte, tivese un plan de traballo. E nese sentido nos parece preocupante que ese plan non só non se elaborase, sino que se ofreza agora esa posibilidade para o ano que ven en resposta a unha moción que creo que se pode apoiar sen necesidade de poñerlle peros nin complementos. Imos tarde, creemos que hai que facer máis, concelleiro, aquí está mantendida a Marea Atlántica para facelo, agardemos que isto se poida traducir tamén nos orzamentos do ano que ven. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Martínez. Turno para o Partido Popular, señora Gallego. Bueno, muchas gracias. Antes de nada, quiero saludar a la familia de don Sergio Peñamaría de Llano, que hoy nos acompañan, sus hijos y su nieta. Lamento que tengan que estar hoy aquí y lamento que tengan que pasar por este trago. De todas formas, también quiero decirles que esto no sirve para nada, porque esto es una moción y sepan que en este pleno, este gobierno, no cumple las mociones, ni esta, por suerte, y ninguna otra. Y además, que aunque se apruebe, tendría que tramitarse un expediente con audiencia, con pruebas, no verbales, sino pruebas reales, y que probablemente no prosperará. Como siempre, el BNG se interesa por lo que de verdad importa y por lo que de verdad preocupa a los coruñeses. No es el recibo de la luz, ni es la subida del IPC, un 5,5% histórico en 30 años, nunca igual. Lo que les preocupa es la retirada de honores y calles, en esta ocasión al alcalde Peñamaría. Mañana serán otros, ya lo han anunciado. Jaime Herbada, Demetrio Salorio o Liaño Flores, que todavía vive y va a cumplir 100 años, como ya han anunciado. Como hicieron con Manuel Fraga en el anterior mandato, también trajeron aquí una moción y la apoyó el Partido Socialista, retirarle los honores a Manuel Fraga, presidente de los gallegos, con 4 mayorías absolutas. Pero bueno, eso sí, no se atrevieron a seguir adelante con el expediente. Estén tranquilos, porque es una auténtica barbaridad. ¿Creen, además, que es lo que les preocupa a los coruñeses? Yo creo que no. Yo creo que les preocupa más que adecenten su barrio, que les bajen los impuestos, que les acaban de subir, o que adopten medidas para evitar ocupaciones y delitos. En esta ciudad, en 2009, el Comité de Expertos designado para la aplicación de la Ley de Memoria Histórica en la ciudad emitió un informe en el que se incluía la retirada del nombre, el cambio de nombre de 22 calles. Manuel Monge, que ahora está en la Comisión de la Recuperación por la Memoria Histórica, formaba parte de ese comité y además Monge fue concejal del BNG, casualmente, entre 2003 y 2007. Sigue mandando en el BNG. Y ya hizo esta misma propuesta entonces, y ni el comité ni el pleno la tuvieron en cuenta. Esto ya se votó en 2009. ¿Es más experto Manuel Monge que el resto de los expertos de aquel comité? Pues debe ser. El nombre de la calle es exactamente Alcalde Peñamaría de Llano. Es decir, la calle lleva su nombre por haber sido alcalde y, por lo tanto, para empezar, está fuera del ámbito de la Ley de Memoria Histórica. Y como ya dijo el Comité de Expertos en 2009, y así lo ratificó el Pleno Municipal. Sin entrar a valorar hechos que ni han sido probados, ni mucho menos juzgados, y que ahora salen a la luz por fuentes orales, dicen, sobre una persona que ha fallecido y que ni siquiera se puede defender, lo que sí es constatable es que don Sergio Peñamaría de Llano fue alcalde de La Coruña entre 1959 y 1963. Y lo que sí recoge la hemeroteca es constatable, probado, y por lo que le fueron concedidos los honores en la ciudad, es por los siguientes méritos, entre otros. Y leo, bajo su mandato se equilibraron las cuentas municipales sin subir impuestos. Claro, eso a la izquierda no le gusta. Se sentaron las bases de la refinería, se instalaron las fábricas de Coca-Cola y Celtiberia, se instaló el reloj floral y se construyeron el aparcamiento de la Plaza de Vigo, el Mirador de los Castros, la Fuente de Cuatro Caminos y se planificó el desarrollo urbano de San Pedro de Mezonzo, El Viña o Zalaeta. Uno de los puntos más destacados de su gestión fue el impulso que le dio a las obras del aeropuerto de Alvedro, que inauguró el 25 de mayo de 1963, un mes antes de su cese como alcalde, debido a su negativa a asistir a la imposición de una medalla a un destacado falangista. Fíjense, el alcalde, Peñamaría, acuñó además el eslogan «La Coruña, la ciudad en la que nadie es forastero», marca de la ciudad durante décadas. Esa es la frase que está comprobado
que él acuñó. Estos son los méritos para obtener los honores que ahora intentan retirar. Con la mitad, una calle para cada concejal y 2 para la alcaldesa. Señora Rey, señores socialistas, no nos sirve su enmienda, vamos a votar en contra. No se pongan de perfil con una enmienda ni con una abstención. Hay que ser claros, hay que ser claros. No busquen excusas, tienen que estudiar esto. Si ya lo tienen desde 2019, que se lo planteó el bloque. ¿Para qué lo van a retrasar más? Si esto ya fue estudiado por el Pleno, aprobado en el Pleno en 2009. Bueno, levanten la mano para votar, mírenle a la cara a los hijos y a la nieta del alcalde Peñamaría y voten, levanten la mano. Y no hay más que hablar. Muchas gracias. Por favor, absténganse. Por favor, solicito ás persoas que están na tribuna se absteñan de expresións de xúbilo, aprobación ou desaprobación, non están permitidas. Por favor. Ten a palabra o señor Celemín por parte do Grupo Socialista. Gracias, señora alcaldesa. Señora Gallego, este gobierno cumple con todos sus compromisos, por mucho que diga usted que no. Si no, lo vamos a ver en las próximas elecciones, que allí nos veremos. Es principio fundamental de la democracia no realizar juicios de valor a la ligera, sino fundamentados en el derecho, en la Constitución que a todos nos ampara y une. La Ley 52 de 2007, de 26 de diciembre, es muy taxativa y determina efectivamente que deben ser retirados los honores a personas que tuvieron un papel destacado en la exaltación de la guerra civil, de la sublevación militar y de la represión de la dictadura. En ella se declaran ilegítimas por vicios de forma y fondo las condenas y sanciones dictadas por motivos políticos, ideológicos o de creencia por cualquiera de los tribunales u órganos penales o administrativos durante la dictadura contra quienes defendieron la legalidad institucional anterior, pretendieron el restablecimiento de un régimen democrático en España o intentaron vivir conforme a opciones amparadas por derechos y libertades hoy reconocidos por la Constitución. A Coruña, ciudad de larga tradición plural, liberal y democrática, debe afrontar con valentía en el siglo XXI una integración plena en los fundamentos legislativos y principios que rigen la Declaración Universal de los Derechos Humanos, proclamada por la Asamblea General de las Naciones Unidas en París el 10 de diciembre de 1948. No debemos olvidar que sus artículos fundamentales declaran que todo individuo tiene derecho a la vida, a la libertad y a la seguridad de su persona. Nadie será sometido a torturas ni a penas o tratos crueles, inhumanos o degradantes. Toda persona tiene derecho a un recurso efectivo ante los tribunales nacionales competentes que la ampare contra los actos que violen sus derechos fundamentales reconocidos por la Constitución o por la ley. Debemos recordar que la Ley de Memoria fue impulsada por un gobierno socialista y está elaborando una nueva para restituir la memoria y hacer justicia con aquellas personas que sufrieron daños y fueron represaliadas por el franquismo. Este Gobierno se compromete a convocar en este mes el Consello Municipal da Memoria Democrática, a dar cumplimiento a la Lei de la Memoria Democrática y proceder a la retirada de la simbología franquista con los correspondientes informes. También nos comprometemos en el primer trimestre de 2022 a un plan municipal de recuperación de la memoria democrática que sirva para honrar a las víctimas del franquismo y reconocer a todas aquellas personas que lucharon por las libertades de nuestra ciudad. Y, por último, analizaremos las diferentes propuestas que haya sobre la posible retirada de honores y distinciones en base a la Ley de Memoria Histórica a través de estudios rigurosos y fundamentados, con documentos probatorios y no con palabras. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Celemín. Non aceptada a enmenda por parte do Grupo Propoñente, vaise votar en primeiro lugar a enmenda presentada polo Grupo Socialista. De non prosperar, se votará a moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor da enmenda.
Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Decae. Decae a enmenda. Procedemos a votar a moción do Bloque Nacionalista Galego. Votos a favor? Votos en contra? Moitas grazas. Decae a moción. Pasamos á seguinte moción das presentadas polo Bloque Nacionalista Galego sobre o grupo de vivendas coñecido como Casas de Franco. Señor Jorquera, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Como Partido Popular sí que defende os intereses dos coruñeses, a súa primeira intervención no pleno de hoxe foi para facer de palmeiro de Vox e ultradereita, comprando os argumentos do Hablamos Español contra a ordenanza do galego. O BNG ten outra concepción do que son os intereses dos coruñeses e das coruñesas. E por iso presentamos esta moción sobre as Casas de Franco. As coñecidas popularmente como Casas de Franco son un grupo de 578 vivendas sociais distribuídas en distintos blocos que ocupan un total de 2,12 hectáreas entre a Ronda do Outeiro e a Rúa Mosteiro de Cabeiro no barrio do Ventorrillo. As vivendas construíronse hai 60 anos para atender as necesidades habitacionais de familias traballadoras de ingresos moi reducidos que emigraron a Coruña na procura de traballo procedentes na súa maioría de zonas rurais. Nas Casas de Franco só existe un tipo de vivenda. Para reducir custos e maximizar a superficie dedicada á vivenda, limitouse o número de portais, de xeito que para acceder ás escaleiras ou aos ascensores instalados posteriormente hai que atravesar o patio. Precisamente nun destes patios, no bloco situado na Ronda do Outeiro número 259, veciñas e veciños padecen unha verdadeira praga motivada pola grande cantidade de pombas que pousan nos tellados e outros elementos do edificio, motivando unha grande acumulación de excrementos que constitúen un verdadeiro problema de higiene e saúde pública, xa que poden ser un foco de transmisión de enfermidades, ademais de corroer distintos elementos do edificio. Eu anímolles a todos vostedes a que visiten este lugar cando vai chegando a noitiña, como fixemos algúns voceiros. Asegúrolles que lles parecerá estar vivindo como protagonistas unha escena de Os paxaros de Alfred Hitchcock. A parte da necesidade de controlar a poboación de pombas, noutros blocos deste conxunto de vivendas sociais, arbitráronse solucións como encubrir os patios cunha cuberta que permite o paso da luz e a instalación de reixas protectoras nas partes laterais que permiten a necesaria ventilación. Por iso, no primeiro punto da nosa moción, instamos ao Goberno municipal a procurar unha solución inmediata ao problema ocasionado pola praga de pombas, adoptando medidas para controlar a súa poboación e para protexer os patios interiores destes edificios. As veciñas e veciños queixanse, ademais do mal estado do xardín situado fronte á fachada do edificio, na Ronda do Outeiro, e da falla de poda das palmeiras ali situadas, que están a provocar a proliferación de ratas, razón que fundamenta o segundo punto desta moción. Pero, aparte destas accións inmediatas, é necesario realizar as xestións e accións oportunas para proceder á rehabilitación integral deste grupo de vivendas. Co paso dos anos, as Casas de Franco sufriron un proceso de degradación que tivo como consecuencia a deterioración de edificios e vivendas situadas neste ámbito. A obsolescencia dos materiais, as humedades nas fachadas e mesmo nalgún bloco, o lento fundimento do chan de vivendas do nivel inferior son algúns exemplos desta deterioración. E pese a que en 2015 as Casas de Franco foron declaradas área de rehabilitación integral, no conxunto non se levaron a cabo actuacións de rehabilitación a diferencia doutros grupos de vivendas sociais da nosa cidade onde sí se desenvolveron ou comezaron a desenvolverse. Ademais, se me permiten a brincadeira, e dado que na moción anterior defendimos a retirada de nomes e símbolos franquistas de edificios e rúas da nosa cidade, se se procede á regeneración e renovación urbana desta área, será unha ocasión perfecta para rebautizar o conxunto con outra denominación, aínda que, tendo en conta o resultado da votación anterior, esta proposta de rebautizar o conxunto e deixar de chamarlle Casas de Franco, imagino que tería os votos en contra do PP e do PSOE. Mais, en calquera caso, polas razóns aludidas, solicitamos o voto favorável a esta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora Faraldo, turno para vostede. Permítame
permítaseme, sin embargo, que eu nesta intervención non use o termo de Casas de Franco e use o de Casas Sociais do Ventorrillo. Algúns nomes provocan, xa o dixen antes, náuseas, decilos, sobre todo asociados a barrios obreiros onde co cemento da obra caritativa intentaron tapar as súas barbaridades. Nesos blocos, efectivamente, comeza a notarse o deterioro dos anos nunhas construcións feitas, ademais, con materiais pensados máis no aforro na construción das vivendas que na súa resistencia. Con respecto ao tema das pombas, pois, ademais das alternativas plantexadas, existen hoxe sistemas para evitar a súa aniñación, púas antipalomas que, sin dañalas, evita o pousado en zonas de edificios, mallas antipalomas, pero tamén é preciso a concienciación da veciñanza sobre os danos que estas aves producen nos blocos para evitar a alimentación que as atrae. Moitas persoas colócanlles alimentos e auga, seguro que coa mellor intención, pero isto acaba provocando sobrepoblación de pombas, ademais como ser un foco de atracción para ratas. Dito isto, non exclúe para nada a responsabilidade do goberno local a hora de dar resposta e apoio aos veciños e veciñas que se ven afectados por estes problemas. Hoxe, precisamente, un acudirá ao escano cidadá. Así como xa non sei como hai que traelo a estas alturas a un pleno, o correcto mantemento dunha zona xardinada dunha das principais vías da cidade, que non será xa das secundarias. Sobre a declaración da zona árido barrio, esta concelleira fixo unha pregunta por escrito no mes de maio sobre os plans do Concello para acometer as rehabilitacións nese barrio en concreto e a resposta tamén por escrito foi: pódense solicitar axudas conforme o programa. É dicir, unha resposta fría, simple, esquiva, que delataba no momento pouca vontade nun principio de afondar na resposta. Hoxe queda patente a necesidade de afondar máis alá tamén no apoio á veciñanza afectada. Claro que imos a votar a favor desta moción coa intención de que pregunta a pregunta, moción a moción, sexamos capaces de acadar estes pequenos grandes logros. E tamén votaríamos a favor, señor Jorquera, dunha moción para cambiarlle o nome ao bloco. Grazas. Grazas, señora Faraldo. Turno para a Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. A veciñanza das Casas de Franco, ou tamén coloquialmente conocidas como Catanga no Ventorrillo, pois nos trasladan efectivamente unha certa sensación de abandono por parte do goberno local. Queixanse, sobre todo, como xa se mencionou aquí, da proliferación de pombas que está deteriorando a salubridade nos edificios. Queixanse tamén da falta de mantemento nas zonas verdes e, sobre todo, de maneira moi especial, da falta de axudas á rehabilitación. E aquí nos gustaría pararnos un pouco. As Casas de Franco foron declaradas ARI en 2018 a cargo dos convenios que o Concello asinou coa Xunta de Galicia máis co Ministerio da Administración Central do Estado e foron obxeto dunha convocatoria de axudas á rehabilitación en febreiro de 2019. Lamentablemente, esa convocatoria sufriu algún tipo de parálise xa neste mandato actual e a veciñanza denuncia que non recibiron nin sequera a confirmación das súas solicitudes, nin, por suposto, se levaron a cabo os proxectos de rehabilitación que tanto se necesita nunha zona, efectivamente, que xa ten os seus anos, 60 anos de antigüedade, son moitas vivendas e que vai sufrindo os efectos do deterioro e do paso do tempo. En xeral, o que está pasando nesta urbanización afecta a outros lugares da cidade. Estamos, dende a Marea Atlántica, observando con preocupación como a rehabilitación é unha área de goberno que está sufrindo unha parálise incomprensible. Para nós é unha política estratégica. É unha política estratégica porque contribúe á rexeneración dos barrios, contribúe a mellorar a habitabilidade precisamente de vivendas humildes, porque tamén contribúe a mellorar o comportamento enerxético das vivendas, redunda directamente na calidade de vida das persoas. Sin embargo, vemos que nos últimos 3 anos a rehabilitación non foi unha prioridade deste goberno.
Non nos gusta tampouco, non aceptamos ver, incluso en medios de comunicación, como o goberno nos pasa a pelota, non? Se fala dun colapso producido non sei como, a realidade é que o goberno de Inés Rei inicia o terceiro curso político, xa van para os 3 anos gobernando, que se nota efectivamente onde se poñen as prioridades. As prioridades non deben estar nas políticas de rehabilitación, senón en darlle para diante a promocións de obra nova, algunhas polémicas como hoxe podemos observar na manifestación de Cadeco sobre os desenvolvementos da moestranza. Igualmente, volvendo ao caso que nos ocupa, no Ventorrillo, sí que queremos lembrar que a veciñanza agarda por esas axudas á rehabilitación que se convocaron xa en 2019, agardan por un mantemento correcto da zona verde axacente ás vivendas e eu pediría ter en conta que está ao lado dunha avenida que é unha fonte importante de ruído, de contaminación atmosférica, cando se teña en conta para actuar sobre esa zona verde, por suposto que se leve ali o contrato de control de aves que paga o Concello precisamente para evitar estas proliferacións descontroladas. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, señora García. Turno para o Partido Popular. Señor García. Gracias, señora alcaldesa. Pues este grupo va a apoyar a esta moción que presenta sea Casas de Franco, Katanga, pero sí los vecinos, las personas. Es lo que nos interesa. Tenemos ante nosotros una moción que lo que describe son las necesidades de unos vecinos que los distintos grupos de la oposición hemos comprobado al visitar ese barrio. Este grupo ya a principios de octubre ya hizo una serie de... una vez que hemos visitado a estos vecinos, hemos denunciado en los medios el instar al Gobierno municipal a solucionar los problemas existentes por la dejadez en las casas de Franco. 3 son los grandes problemas, como se detallaban: solucionar el problema ocasionado por la plaga de palomas, la preocupación por el lamentable estado en que se encuentran las zonas ajardinadas que dan a la Ronda de Outeiro y la posibilidad de reactivar las ayudas de rehabilitación integral. Entiendo, no sé si señora Sobral, señor Villoslada o Esther, no lo sé quién es, a quién va a contestar, pero lo que le quiero decir es que cuanto menos son unos problemas más que suficientes, como aparte de tratarlos con cariño, que lo sé que lo hacen, pero sobre todo con diligencia, ser útiles a los vecinos. Lo comento porque siempre están diciendo que si no son propositivos, si no somos catastrofistas, una serie de adjetivos que vienen a decir o a esconder su falta de conocimiento y de ponerse en la piel de los vecinos. Y lo que es más lamentable es que tenemos que escuchar y ver en situ que los mismos vecinos realizan un escrito el día 7 de julio, o el 8 de julio, perdón, y a día de hoy el Gobierno municipal está desaparecido y no existe ni respuestas a las necesidades expuestas anteriormente, como en el resto de las áreas. Actúen de inmediato para solucionar las consecuencias de la falta de mantenimiento de los jardines, de los árboles. Las ramas llegan a las ventanas, no dejan pasar la luz a las viviendas y la plaga de roedores que producen porque no se realiza ese buen mantenimiento. Yo les pregunto, ¿por qué no son capaces de realizar una propuesta? ¿Han estudiado, analizado permitir el uso de ese espacio para los vecinos, sobre todo para niños y para mayores, eliminando el muro que mantiene el jardín a una cota más elevada que la acera, colocando bancos, juegos que sea un poco más humano? Creo que en el escaño del ciudadano alguien les comentará lo mismo. ¿Han analizado el estado de los árboles existentes? Porque pueden ocasionar un accidente grave en algunas condiciones cuando hay temporales. En segundo lugar, el Gobierno municipal tiene competencias para establecer áreas de fomento de la rehabilitación para ejecutar actuaciones específicas en esta materia, con la finalidad de recuperar espacios que se han ido deteriorando con el paso del tiempo. Según figura en la página de la Concejalía de Urbanismo, tiene activa esta zona para acceder a las ayudas dentro del Plan Estatal 2018-2021. Sin embargo, señores del Gobierno municipal, desde hace 3 años se han suspendido las convocatorias de ayudas para esta y otras áreas de la ciudad, con los consiguientes perjuicios para los propietarios. Y lo que los vecinos quieren escuchar de su boca es cuándo tienen previsto hacerlo y que se recuperen en el menor plazo de tiempo posible, que es dar soluciones a los vecinos, nada más. O se hace o no se hace. Y por último, los efectos y las molestias que están ocasionando a las aves, que diariamente se ven obligados a caminar entre excrementos y a limpiar continuamente las zonas comunes, tendales, ventanas, etc., lo que genera un foco de infección e insalubridad en sus viviendas, por lo que solicitamos medidas para hacer
frente a esta invasión y a los efectos que están ocasionando. O se hace o no se hace. En definitiva, anticiparse a los problemas, a dar soluciones transversales, reúnense las concejalías correspondientes, den soluciones a los vecinos y es fundamental trabajar coordinadamente para que no suceda como uno de los puntos anteriores, que no aparezcan en un proyecto un metro de un lado de un campo de fútbol y otro metro de otro campo de fútbol. Muchas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señor García. Sei que levamos xa casi 3 anos de mandato e todos nos levamos ben e nos temos moito aprecio. Eu lles pediría que gardaran as formas nos plenos, señor e señora, e o tratamento axeitado para dirixirse o resto de concelleiros e concelleiras. Sei que non o fixo por mal, pero o señor Villoslada, a señora Sobral ou Esther, pois está ben para algo máis distendido. Vaille contestar a señora Fontán Prado. Cando queira, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, non podo estar máis de acordo co fondo da moción, co dito por a señora Faraldo, o señor Jorquera, a señora García e, por suposto, o señor voceiro do Partido Popular, neste caso. Ben, diferenza vostede, señor Jorquera, 3 partes ben delimitadas na súa moción, 2 delas correspondentes á área de medio ambiente e outra a do urbanismo, aínda que vou a aproveitar, como xa fixe no seu día na Comisión de Medio Ambiente, para dar información respecto da problemática das pombas e xa lle adianto o voto favorable do Grupo Socialista á súa moción. Estamos diante dun problema xeralizado que non só afecta, por desgracia, a esta zona do Ventorrillo, senón que tamén a terrazas e parques de toda a nosa cidade, de xeito tal que estas pombas acaban de convertirse en unha descarada invasora do noso tempo de lecer. En isto, como ben explicaba, creo lembrar a señora Faraldo, os veciños da cidade non somos inocentes, posto que cando un se pasea por calqueira rúa, por calqueira parque, poderá ver como hai moita xente que se dedica a darlles de comer e mesmo incluso os propios propietarios de algúns bares que collen o que teñen, o que lle queda no prato e tírano á rúa para darlles de comer a estas aves que, lóxicamente, se convirten en asiduas porque saben intelixentemente que ali van ter de xantar. Ben, como xa lle informei na pasada semana a Comisión de Medio Ambiente e matizo deste xeito a súa exposición de motivos, no devandito bloque ao que vostede fai referencia na súa moción non hai, e repito, non hai niño algún, posto que diante de cada chamada dos veciños, o Servizo de Control de Aves da Concellería acudiu ao edificio a comprobar a situación non atopando en ningunha das inspeccións ningún niño, nin nesa nin nin outro dos bloques. Certo é que o patio, así como as paredes, fiestras, soportes de bombonas e demais aparellos do devandito patio están invadidos polos excrementos e mesmo plumas das pombas. Pero certo é tamén que os mesmos veciños recoñecen que dende algún piso se alimenta de xeito cotiá a ditas pombas, co cal non se ven máis que agravar a situación. Temos aquí o expediente para, se queren ver as propias declaracións dos presidentes das comunidades de veciños, os poidan examinar de primeira mão. Como ben sabe vostede, nós non podemos entrar na propiedade privada algunha para proceder á súa limpeza, pero, aínda así, lles recomendamos á comunidade que procedera a colocar unha cuberta cenital ou ben as coñecidas como espiñas antepousado que impiden que as pombas se cheguen ata aí, como si xa fixeron outros patios colindantes. Mais parece que non se puxeron de acordo con esta medida. A pesares diso, dende a Concellería, imos proceder á instalación dunhas xaulas de trampeo a fin de conquerir unha reducción do número de pombas na zona e darlle soporte técnico para que axude a esta situación, pero que non é, ni moitísimo menos, a solución do devandito problema.
Respecto do xardín, tamén os veciños dirixíronse a nós solicitando unha mellora sustancial da zona. Mesmos nos pedían as talas das palmeiras que efectivamente dan cobixo a niño de ratas que se chegan ás fiestas das casas. Algo que estamos tratando para que iso non suceda. Por que tratamos e non damos solución xa a ese xardín? Pois mire, xa tiñamos un proxecto para dito xardín cando dende a Consellería de Urbanismo que dirixe o meu compañeiro Juan Villoslada se nos traslada que a mellora deste xardín está contemplado dentro do programa ARI para as vivendas de Franco. Así, ademais da intervención de mellora urbanística, se contempla a renovación desa zona verde mantendo exemplares de árbores de certo porte, plantando especies novas, resolvendo o problema das palmeiras e aumentando as zonas de estancia, mellorando a iluminación e o mobiliario urbano. Por lo tanto, señor Jorquera, como ve, xa estamos na liña que vostede expón na súa moción de traballar na procura da mellora da vida dos veciños e veciñas da zona coñecida como Casas de Franco, que, por certo, nós tamén seguramente nos sumaremos de xeito moi decidido a que se lle cambie o nome. E, como dixen ao principio, imos votar a favor da súa moción. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Procedemos á votación desta moción. Non hai emendas. Votos a favor da moción? Moitas grazas. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos xa, antes de facer o receso, á última moción do BNG para facer unha campaña contra as violencias de xénero na adolescencia con motivo do 25 de novembro que se debatirá conxuntamente coa primeira das mocións da Marea Atlántica sobre o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller 25N. Pode sair. Son 4 minutos por grupo e consta unha emenda do Partido Popular a cada unha das mocións presentadas que poden xa os respectivos voceiros dicir se as aceptan ou non. Ten a palabra en primeiro lugar o señor Jorquera. Grazas. Entramos xa en novembro. O próximo día 25 celebrase o Día Internacional de Eliminación da Violencia contra as Mulleres e esta celebración non pode converterse nunha rutina. Non pode convertirse nunha rutina comezar todos os plenos guardando varios minutos de silencio na memoria das vítimas de violencia machista e que hoxe case celebrásemos que só tivésemos que guardar un. Non pode converterse nunha rutina sair un día sí e outro tamén ás 12 á Praza de María Pita a desplegar unha faixa e guardar un minuto de silencio ante un novo caso de feminicidio. Teñen que ser xestos que encendan a voz de alarma e nos apelen a actuar para facer fronte a esta forma de terrorismo que é a violencia machista. Porque o machismo, lonxe de ser unha ideoloxía de dominación asentada só nalgúns segmentos etarios ou culturais, está presente en toda a sociedade, incluindo as xeracións máis novas. Diversos estudos sobre o impacto das violencias de xénero na mocidade alertan da necesidade de campañas de concienciación, pois polos datos que ofrecen de normalización de actitudes, de control e abusos físicos e emocionais, tanto presenciais como mediante as novas tecnoloxías de comunicación. Se ben os datos fan referencia ao conxunto do Estado, institutos e aulas universitarias da Coruña non son alleas a estas prácticas e dende as administracións compre colaborar para evitar. O barómetro Xuventude e Xénero 2021 da FAT advirte de que as violencias máis habituais que sofren as mulleres mozas son revisar o móvil, forzar unha relación sexual non desexada, controlar toda a actividade, controlar con quen pode sair ou falar e insultar e humillar. Ademais, a FAT califica de especialmente preocupante a crecente porcentaxe de rapaces que negan a existencia de violencia de xénero e a consideran un invento ideolóxico. En 4 anos, desde 2017 a 2021, a porcentaxe duplicouse até chegar a un 20% as persoas adolescentes que negan a existencia da violencia de xénero. Os datos do informe A situación da violencia contra as mulleres na adolescencia en España da Delegación do Goberno contra a Violencia de Xénero tamén son alarmantes. En canto á violencia sexual na adolescencia, o 14% das rapazas afirma sentir presión por actividades sexuais, presión exercida en casi todos os casos por un home que normalmente provén do rapaz co que está saindo. As situacións que experimentan rapazas entre os 14 e 20 anos son as relacionadas con mostrar ou solicitar fotografías sexuais, 48 e 44% respectivamente, e o 23,4% recibiu solicitudes de cibersexo en línea. Por outra banda, a situación máis frecuente que recoñecen facer os rapaces é solicitar fotografías en línea e solicitar cibersexo en línea.
As situacións de violencia de xénero no ámbito da parella que padecen con máis frecuencia as adolescentes son as de abuso emocional, control abusivo xeral e control a través do móvil. Ademais, o 11,1% afirma sentirse presionada por situacións sensuais en que non quería participar por parte do rapaz co que estaba saindo actualmente ou polo rapaz co que saía. Son datos, que falan as claras da necesidade de reforzar os recursos existentes e de desenvolver campañas de concienciación. Eses son os puntos que fundamentan a nosa moción. Por esta razón solicitamos o voto favorável á mesma, ao tempo que informo de que aceptamos a emenda de adición do Grupo Popular que complementa, dende o noso punto de vista, o texto da nosa moción e votaremos tamén a favor da moción presentada pola Marea Atlántica. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Señora Cameán, ten a palabra. Sí, moitísimas grazas. Adiantamos tamén que aceptaremos a emenda presentada a nosa moción por parte do Grupo Municipal do Partido Popular. O día 25 de novembro, como sabemos, é o Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller. É unha data que adoitamos empregar para conmemorar e, sobre todo, para denunciar a violencia que se exerce en todo o mundo, non só aquí na nosa cidade, lamentablemente en todo o mundo, contra as mulleres e contra as nenas. E tamén non só para denunciar que isto acontece, que acontece moito máis do que debería, que hai que visibilizalo e, sobre todo, hai que mudalo, senón tamén para reclamar a quen goberna que poña fin ao que nos adoitamos chamar tamén unha pandemia que é a violencia machista. Creemos que é hora de que as violencias machistas pasen a ser recoñecidas como unha auténtica cuestión de Estado. E aí temos os diferentes datos que avalan a urxencia e a necesidade de facelo así. Segundo un informe do Ministerio de Igualdade que foi publicado en setembro do ano 2020, unha de cada dúas mulleres sufriu violencia machista no Estado español. Durante o ano 2021 foron asasinadas 36 mulleres por violencia machista. 36 mulleres. Entre elas, pois ben o sabemos, Mónica, unha veciña da nosa cidade, unha veciña do Birloque, que todas e todos pois, sabemos que aconteceu tamén aquí ben cerca. Estes crimes, como estamos a ver, aumentaron xusto tras a fin do estado de alarma que finalizou en maio de 2020 e o que hai moitas voces que relacionan coa perda de control que tiñan nese momento os agresores sobre as súas vítimas e tamén, obviamente, coa posibilidade de que as vítimas, agora sí, puidesen denunciar a situación pola que estaban a pasar. Se pensamos na pandemia, no que tivo que ser para estas persoas que sufren maltrato vivir co seu agresor, tamén podemos irnos aos datos. Durante o confinamento, as chamadas ao 016, que é o teléfono de información e de asesoramento en violencia de xénero, aumentaron un 10,5%. E as consultas telemáticas online que se fixeron un 182,93% con respecto ao mes de marzo do ano anterior. E se ben é certo que se artellaron novas medidas dende o Goberno estatal para paliar o posible impacto da violencia de xénero, temos aí o plan de continxencia, temos tamén o Real Decreto Lei de medidas urxentes, non é menos certo que non se acompañou do que para nós teria sido imprescindible, que son medidas económicas para traducir estes plans en auténticos colchóns de seguridade. Tamén é certo que a Xunta de Galicia, collendo estes plans que foron iniciados polo Goberno do Estado español, levou a cabo tamén un plan de reforzo, pero sen ningún tipo de financiamento que acompañase. Quero destacar, ademais, que o Real Decreto Lei aprobado polo Goberno do Estado español de medidas urxentes é certo que incluía algo que nos parece moi favorable e que queremos destacar, que é a flexibilización dos procedementos para os fondos do Pacto de Violencias Machistas, pero continúa sen asignar un maior fondo aos concellos e, como sempre dicimos, creemos que a política municipal é a política máis próxima e precisa de investimentos para poder facer esas políticas de igualdade que nos parecen absolutamente unha prioridade. Se nos imos
a magnitude do problema, é imprescindible, como dicía, atender aos datos. Dende 1 de xaneiro de 2003, esta é a data na que se comezaron a registrar os datos até o día actual, foron 1.114 as vítimas asasinadas por violencia machista. 1.114. E pasaron xa 17 anos dende que se publicou a Lei Orgánica 1/2004 de Medidas de Protección Integral contra a Violencia de Xénero, e donde xa na súa exposición de motivos deixaba ben claro que isto non é un problema privado, non é un problema individual, é un problema que ten a súa orixe nun sistema patriarcal, nun sistema neoliberal e que se trata ademais dunha violencia que é estrutural, que afecta a vida e a saúde física, social, psicolóxica das mulleres e das nenas. E por todo iso tamén consideramos que é imprescindible que fagamos colectivamente unha reflexión sobre a construción social que hai da masculinidade e tamén da feminidade. Unha reflexión que nos permita avanzar como sociedade na eliminación destas violencias. É urxente tamén que rompamos con marcos e con moldes hexemónicos que impiden acabar con agresións, que vinculan os roles máis masculinos con poder e control e que vinculan os roles femeninos con acatar e obedecer. Non por sorte, é certo, xa vou rematando, que a sociedade está avanzando, a vez que aparecen novos modelos de masculinidades igualitarias, pero como resposta tamén xorden identidades neomachistas, partidos de extrema dereita que empezan a negar que isto acontece. Por todo iso é que propoñemos aumentar os esforzos e aumentar sobre todo o compromiso coas políticas de igualdade e agardamos contar co apoio do resto dos grupos. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Señora Faraldo, seu turno. Sumámonos á solicitude do cumprimento de todas as mocións aprobadas neste pleno en materia de igualdade que propón a moción de Marea Atlántica. Creemos que existe un posicionamento xeral a favor de aprobar este tipo de mocións porque de cara á opinión pública non se podería entender o contrario, mas creemos que falta o compromiso real neste goberno coa igualdade. O compromiso coa igualdade require vontade política real, algo que este goberno pois non demostra máis alá de fotos e lanzando lemas nos días institucionalizados. Logo, coas accións hai mensaxes contradictorios. Houbo foto asinando unha bandeira trans, pero logo houbo posicionamentos públicos transfobos por parte ni máis ni menos que da propia alcaldesa. Votouse a favor dunha ordenanza feita polo goberno anterior, que se aprobou, ademais, neste mandato, pero non se cumpre. Mantense o CIN, que non se incrementa o seu personal nin dispoñendo de fondos do Pacto de Estado para facelo. Asínase o compromiso coa campaña en negro, pero non se leva a práctica. Deixase morrer o plan de igualdade e nin se lembran da súa obrigatoriedade para implementar o novo. Non o lembro eu, lembrallelo tamén a Inspección de Traballo que iniciou un expediente sancionador por infracción grave contra o Concello por non contar cun plan de igualdade en vigor. No informe da inspección sinala que o Concello carece de plan de igualdade desde o primeiro semestre do 2019 e que o 74% das accións descritas non se desenvolveron. Sumámonos, por tanto, a que se repasen as mocións aprobadas, a que se tomen en serio a vida das veciñas da Coruña. A pandemia fixo estragos en moitas destas cuestións. Empecemos por aplicar o que está normativizado para demostrar o compromiso real que se ten. En canto á moción do BNG, efectivamente, é alarmante a situación que pon en relieve os estudos sobre comportamentos de algunha mocidade, que supoñen en moitos casos que están vivindo un retroceso na concepción de percepción das violencias machistas e, polo tanto, hai que tomarse moi en serio o traballo neste eido. Para traballar coa rapazada non se trata só de facer 4 talleres nos lugares de ensino. Hai que facer intervencións desde idades temperás e hai que buscar, sobre todo, nos entornos onde se moven máis alá dos centros das escolas, máis alá dos centros de ensino. É necesario traballar a través da participación e de outros espacios e facelo a través de ferramentas que eles e elas manexan no mundo da tecnoloxía, das redes sociales. Son preciso campañas dende o punto de vista moi pedagóxico, descartando as feitas previamente e que xa se comprobou que pasaron totalmente desapercibidas. É preciso facer unha clara inversión en desenvolver algún tipo de estudo neste campo sobre a participación e comportamentos da mocidade na cidade da Coruña e, a raíz de aí, sacar liñas de actuación que poden ir tamén completadas
con outra educación en valores. Pero é preciso partir dese estudo para coñecer que fai, onde están, que lle interesa a rapazada coruñesa. Sobre todo despois da pandemia, que foi un colectivo que probablemente sentiuse ignorado nas súas necesidades como xente moza. Este será o punto de partida, entendemos, para propoñer intervencións no eido da identificación e prevención das violencias machistas, buscando, además, espazos e fórmulas que lles podan resultar atractivas. Para previr nesas idades é preciso que os mozos e mozas saiban a identificar, sin duda, o que son violencias machistas, porque en moitos destes casos non son conscientes, sendo isto a xénese do problema. É moi importante facer campañas que incrementen a percepción, que conleve a identificar as condutas e comportamentos machistas claramente para poder rexeitalas. Votaremos a favor de ambas mocións. Grazas. Gracias, señora Faraldo. Solicítolle respetuosamente retiro calificativo que acaba de dirixir cara á presidencia da corporación. Non sei a que calificativo se refire. Transfoba. Lle solicito respetuosamente retire o calificativo e se disculpe coa presidencia da corporación. Eu creo que en ningún momento a chamei tránsfuga, senón que dixen que hai posicionamentos públicos, pero en todo caso, se a presidenta se sente molesta, non teño ningún motivo para non retirala. Moitas grazas, señora Tamén Faraldo. nos gustaría Ten que a se houvese palabra. retirado a situación. Nada. Non lle vou a tolerar, señora Faraldo, calificativos dese calado no pleno desta corporación. Nas redes sociais, fora de aquí, faga e diga vostede o que considere oportuno, entra dentro, lóxicamente, da liberdade de expresión súa. Neste pleno non lle vou a consentir que se dirixa cara a min con eses calificativos que son absolutamente irreais e falsos, e faltan á realidade. Señora Neira, ten a palabra. Home, podería a señora presidenta... Non ten a palabra, señora Faraldo. Xa retiro o adxectivo. Eu lle agradezo moito que o retirara, dado que non se adecúa á realidade e non imos debatir máis do tema. Señora Neira. Señora Gutiérrez. Gracias, alcaldesa. Quiero iniciar mi intervención recordando que la violencia en general y la de género en particular son una forma de relación aprendida, que no es innata. Si fuera así, todas las personas que serían violentas o ejercerían la violencia de la misma manera y en el mismo grado. Sin embargo, no es usual emplearla en nuestras relaciones. Lo habitual es tratar de comprender el punto de vista de la otra persona y finalmente llegar a un acuerdo aunque no obtengamos lo que en principio queríamos. Los maltratadores, por el contrario, son selectivos en el ejercicio de su violencia. Aprovechan la posible fragilidad de los demás, lo que demuestra que son capaces de controlarse en cualquier otra situación. Sean cuales sean las formas en que se manifiesta el maltrato, siempre busca el mismo objetivo: deteriorar la autoestima de la mujer, con fin de aumentar su grado de poder y de control sobre la otra persona. La normalización de esta actitud es el verdadero problema de este conflicto. Educar a la gente desde la infancia y desarrollar una autoestima razonable son principios que favorecen la desaparición de los prejuicios de género que se dan ya desde la infancia. Es necesario eliminar al máximo los estereotipos culturales transmitidos en determinados ámbitos sociales, enseñar a ser personas en lugar de enseñar a ser hombres o ser mujeres, y así desterrar mitos culturales como que la agresividad es un rasgo masculino o la obediencia y la sumisión lo es femenino. Todas las formas de violencia contra las mujeres tienen en común su origen en la situación de desigualdad real y subordinación en que se encuentran muchas mujeres en la sociedad. Esta situación se ha venido agravando en los últimos años a consecuencia de las nuevas formas de relacionarse que nos proporciona la tecnología, siendo cada vez más jóvenes las mujeres objetos de esta violencia, por la facilidad de control que proporcionan las herramientas a las que casi todos tenemos acceso. Las intervenciones básicas han de generarse en la cultura y en la educación. Parece increíble, pero sigue siendo necesario incidir sobre la información sobre qué es la violencia de género, cuáles son sus causas y dónde está su origen. Información sobre lo que supone una convivencia equilibrada en el ámbito familiar y con el resto de la sociedad. Fomentar la autonomía tanto a nivel psicológico como social y económico a través de un cambio de las ideas distorsionadas que algunas mujeres tienen sobre ellas mismas y sobre el mundo. El deber de las fuerzas políticas exige un compromiso con la vida y con la libertad de las mujeres, un compromiso firme y, sobre todo, sostenido en el tiempo para erradicar la violencia de género. Así lo exige la sociedad, ya que en esta materia solo se consiguen avances si hay un compromiso de todas las fuerzas políticas y sociales para colocar en la agenda política
la lucha contra todas las formas de violencia contra las mujeres. Por todas estas razones, se hace necesario redoblar los esfuerzos contra la violencia de género, mantenerla como prioridad política y democrática, aislar a los violentos y a quienes les dan cobertura y exigir que se refuerce el sistema de protección para las mujeres víctimas y se desarrollen todos los recursos y medidas que se contemplan en el Pacto de Estado en materia de violencia de género. Es claro el compromiso de la Xunta con esta triste realidad. En el ámbito autonómico, la igualdad ha sido uno de los ejes prioritarios para los que existe una secretaría específica con recursos y esfuerzos continuados. Desde la Xunta, este apoyo se ratifica en los presupuestos del 2022 mediante un incremento de 20% en el capítulo de igualdad, además de otro 20% en la dotación del programa EMEGA para el emprendimiento femenino y en trasladar las garantías del acceso a la justicia de las víctimas de violencia de género, que ya durante este año se ha reforzado considerablemente, beneficiando a 50 mujeres y a 150 profesionales en la gestión de los procedimientos. Estos refuerzos incorporan desde turnos de guardia psicológica especializada y permanente, turnos de guardia social, servicios de asesoramiento y apoyo a personas letradas en esta especialización o acudir de forma directa como acción popular en los procedimientos penales en caso de muerte. Continúa en marcha el Plan Gallego de Conciliación y Corresponsabilidad del 18 al 21 a favor de la igualdad entre mujeres y hombres para lograr la conciliación corresponsable y los planes de actuación en centros educativos para avanzar en educación igualitaria. No obstante, no es suficiente este esfuerzo porque compartimos las demandas de estas mociones en cuanto a la necesidad de dar cumplimiento a las mociones relativas a este tema, desarrollar el plan de igualdad del Concello, insistir en campañas informativas y de sensibilización sobre este tema y, sobre todo, incrementar los fondos asignados a la política de igualdad. Proponemos 2 enmiendas con el objeto de instar a la Xunta a promover la formación y la creación de actividades o relaciones interinstitucionales para intercambiar buenas prácticas en materia de igualdad e instar al Ministerio de Igualdad para que solicite a la FEMP el cumplimiento de las medidas previstas por el Pacto de Estado. Nada más y muchas gracias. Muchas gracias, señora Gutiérrez. Turno para la señora Neira. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primer lugar, manifestar, como no puede ser de otra manera, el apoyo de este grupo municipal a ambas mociones por compartir desde la primera palabra hasta la última el espíritu y todo lo que alumbran. Y contestarle, señora Faraldo, a su intervención por varias razones. En primer lugar, porque volvemos otra vez a asistir en este salón de plenos a la patrimonialización del feminismo, de determinado sentimiento ideológico y también al adanismo absoluto. Yo, siempre que escucho determinadas cosas, me da cierto pudor cómo se puede hablar de patrimonializar según qué cosas. Mire, esta concejala de Igualdad y este Gobierno municipal y esta alcaldesa, no ahora, ya desde hace muchos años, y el partido al que representamos ya desde hace muchos años, estamos donde tenemos que estar. Y yo no voy a aludir a esa retahíla de todas esas medidas que puso en marcha gobernando el Partido Socialista, tanto a nivel local como a nivel estatal, como cuando se gobernó la Xunta de Galicia. Pero ahí está. Ahí está. Yo lo que no sé es dónde estaban ustedes, ni de qué partido político formaban parte en aquel momento, ni muchísimo menos. Pero lecciones, ninguna. Y, por supuesto, que no vamos de titulares, ni vamos de fotos, ni vamos de otras muchas cosas. El apoyo de este Gobierno municipal y de la señora alcaldesa a determinados colectivos está fuera de toda duda. Fuera de toda duda. Le recuerdo, por si usted no lo sabe, hablando del colectivo trans, que se firmó una bandera en representación de la señora alcaldesa en este Palacio Municipal. ¿Cómo no puede ser de otra manera? Pero no ahora, de hace muchos años, y si no está el colectivo ahí. Y cuando usted habla de violencia de género y habla de que las políticas de igualdad van encaminadas a no se sabe qué cosa, y habla usted en nombre de la juventud, yo también siempre pregunto en nombre de qué juventud se habla. ¿En nombre de qué juventud se habla? ¿En nombre de qué juventud se habla? Mire, los cursos de igualdad salieron por un presupuesto el doble de lo que se adjudicó en la legislatura anterior, cuando había una concejalía que era la Concejalía de Igualdad compartida en última instancia con la Concejalía de Seguridad Ciudadana. 140, 70. Por no hablar del contenido de los cursos que ya hemos hablado de manera sobrada en este salón de plenos.
Y, por supuesto, van encaminados al sector que más nos preocupa y que más le preocupa a la alcaldesa, como ha dicho en innumerables ocasiones, que es el sector de la juventud. Por lo que decía el señor Jorquera y por lo que dice ese informe de la FAD, que es absolutamente alarmante. Ahora bien, se hace desde el punto de vista de la participación, exactamente igual que se está colaborando con los colegios. Acaba de remitir el señor Celemín una carta a los centros educativos para la participación de la infancia en colaboración con un proyecto de la Universidad de La Coruña. Y la participación de los jóvenes y de las jóvenes de los institutos de educación secundaria y de los colegios de educación secundaria de esta ciudad, porque los datos son alarmantes. Y es alarmante cuando la FAD nos dice que hay un sector de la población juvenil que niega la existencia de violencia de género y que opina que se debe simplemente a cuestiones ideológicas. Y eso se debe en gran parte a muchos factores. Yo no voy a hacer de esto un simplismo porque sería una irresponsabilidad de mi parte, pero desde luego tiene una enorme responsabilidad el blanqueo que se está haciendo de la violencia de género por parte de la extrema derecha, en la que en muchas ocasiones se apoya el Partido Popular. Y yo con esto no quiero decir en absoluto, señora Gallego. Non interrumpa, señora Gallego, o Yo debate. Yo creo que me explico de manera suficientemente... Un momento, señora Neira. Señora Gallego, non ten a palabra, non ten a palabra. Non ten a palabra, señora Gallego. Non ten a palabra, non pode interromper. Un momento, señora Neira. O que dixo a señora Neira foi na ultradereita na que ás veces se apoia o Partido Popular. Non dixo o Partido Popular da Coruña, dixo o Partido Popular. Punto, non ten a palabra para rebatir, non ten a palabra. Non me faga chamala a orde, señora Gallego. Non ten a palabra nin vostede nin ninguén do seu grupo para rebatir e contestar a unha intervención que está a facer a concelleira de Igualdade neste momento. Non faga xestos, chámolle a orde. Primeira chamada a orde, señora Gallego. Segunda chamada a orde. Non llevou a consentir ese tipo de xestos neste pleno. Non vai faltarlle o respeto á presidencia da corporación con ese tipo de xestos. Un máis e a voto fora. Continúe, señora Neira. Señora Gallego, si usted no me hubiera interrumpido, acabaría yo de dar mi argumento, porque no me caracterizo por hacer demagogia y muchísimo menos en estos temas. Existe un partido político en este país que está blanqueando el terrorismo machista. Con esto no quiero decir en absoluto, ni lo digo, ni lo pienso, que el Partido Popular coincida en ese postulado ideológico con Vox. No he dicho eso, señora Gallego, y cuando nos pasen las actas lo leerá. He dicho que hay un partido político en este país que en muchas ocasiones sirve de soporte al suyo para poder gobernar, que está blanqueando un discurso que es terrible, cuando las cifras son efectivamente de 1.114 mujeres asesinadas y en este año vamos por 36 mujeres y 5 niños. Y eso es gravísimo. Para mí o para mi partido sería seguramente motivo más que suficiente para no apoyarnos ni para ir a la esquina. Y vuelvo a repetir, en ningún momento está en el ánimo de esta concejala y está en el ánimo de este gobierno municipal poner en tela de juicio el compromiso que ustedes puedan tener con las víctimas de violencia machista, en absoluto. Ahora bien, sus compañeros de viaje en otros lares, por supuesto que sí. A eso me he referido, a eso me refiero y a eso me referiré siempre que tenga ocasión en este salón de plenos de volver a hablar de esta cuestión. Nada más y muchas gracias. Moitas grazas, señora Neira. Procedemos á votación das mocións. Señor Jorquera, acepta a emenda presentada polo Partido Popular. Señora Cameán, acepta a emenda. Ben, pois se votarán as mocións por separado coa emenda incorporada. Votos a favor da moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, queda aprobado por unanimidade. Votos a favor da emenda presentada pola Marea Atlántica. Moitas grazas, queda tamén aprobado por unanimidade. Neste momento imos facer unha pausa, pero creo que o respeto á institución deste pleno, da corporación, creo que o respeto entre nós, concelleiros e concelleiras, ten que ser a tónica habitual dos debates deste pleno. Creo que hai xestos e actitudes que están absolutamente fora de lugar. Agardo que reflexionen, Señora Gallego, non ten a palabra, agardo que reflexionen nesta pausa que imos facer
e que isto non se convirta en un lugar onde as faltas de respeto campen nos debates. Paramos e retomamos a sesión ás 3:30. Moitas grazas.